sobre o patrimonio industrial ferroviario na Unión Europea do Ferrocarril. Temos 4 relatores e relatoras nesta xornada. Vou ser estrito cos tempos porque, precisamente para podermos ter algo de tempo a final para debater, pois é absolutamente preciso que cada quen non sobarde a media hora que ten asignada. Sen máis limiar, paso a presentar o primeiro relator, que o colega, sen embargo amigo, como se adoita dicir, Xosé Ramón Veiga Alonso. Xosé Ramón Veiga Alonso é profesor titular da área de Historia Contemporánea da USC, con docencia no campus de Lugo. El é coñecido, sobre todo, polos seus traballos sobre clientelismo político na Galicia Restauración, a súa sucedida biografía do Conde de Pallares, os estudos sobre o século XIX galego, nomeadamente a transición do antigo réxime a nova orde liberal, a través do estudo comparado de varias vilas e das súas elites políticas. Ten tamén estudos sobre a nacionalización española no século XIX en Galicia, pero quizáis é algo menos coñecido que Xosé Ramón Veiga Alonso comezou a súa andaina investigadora como pescudador do ferrocarril, de como Galicia chegou a ter ferrocarril. Así foi o libro, resultado da súa tese de licenciatura, aquilo que denantes se chamaba tesiña, que xa non existe, ou, bueno, que parecidos traballos de fin de máster, pero non igual, como din de Luthier, parecido non é o mesmo, que ademais eu tiña gravada moi ben, porque, como lle comentaba agora o relator, fora a primeira tesina que eu asistira como membro dun xuri, co cal, pois, por iso lembro por partida dobre. Sen máis, como os vellos temas pois sempre o perseguen a un, por iso pensamos tamén en Xosé Ramón Veiga Alonso como un relator ideal para esta xornada. Sen máis, deixos co profesor Veiga. Bueno, bo día a todas e a todos, a pesar da que está caendo. Eu veño máis ou menos periódicamente a Compostela e cando cheguei hoxe pola mañán, aparte de acordarme de que non teño ferrocarril para chegar dende Lugo, pois me din conta de que había unha cousa que non me gustaba desta cidade na que pasei moitos anos, e era precisamente estes días. Que se pon a nube aquí e xa non vos vai abandonar en 72 horas polo menos, porque é o habitual. Bueno, diante de nada, moitísimas grazas ao Consello por convidarme para esta xornada, gracias a María Xosa Porteiro, que foi a que contactou directamente comigo, e, sobre todo, a Xosa Manuel, porque ele sempre se lembra de min para facer estas cousas, non é a primeira vez, xa yo teño agradecido públicamente, incluso o teño agradecido nalgúna nota a pé, nalgún libro, porque sempre que teño algún encargo deste tipo, bueno, sempre non, pero bastantes veces é grazas a Xosa Manuel. Bueno, como temos moi pouquiño tempo, este é o de sempre. Este é o título da miña conferencia, da miña media hora, dicir, ata as 12:15. Sí, abrimos un pouco máis. Moi ben, perfecto. E, bueno, a ver si nesta media hora logo transmitirlles o que quero, non? Bueno, vamos a empezar de unha maneira absolutamente extraña. Vamos a empezar con unha canción. Vai me levando cara ao meu destino. Alguém pode ser que me espere na estación. Será a felicidade. Tudo que seja amor e paz. Quando farei, eu o terei. Na minha boca, no meu lar. Vem que me leva, caminha, vai botando fume. Pola vía, río vai feito mar de leticia, no tren pouco a pouco volto a miña Galicia, patimos os beijos de la noche de ti, por non te seas de soledad, pagando que a xente pola gallar, soitarei, saberei.
paso polo meu lar. Bueno, e agora repítese porque o bo desta canción é que foi número 1. É a única canción que foi número 1 no Estado español nunha lingua que non sexa castellano. O sea, que é algo absolutamente espectacular. Un galego de Ferrol tiña que ser así, non? Bueno, unha canción que, bueno, máis ou menos lle expoño cal pode ser algunha das razóns do seu éxito, pero ese fondo inspirado no ferrocarril me pareceu que era moi axeitado para traer aquí, non? Sobre todo para o que quero dicir a partir de agora. E agora teño que poder... Bueno, estamos falando están nestas xornadas falando de patrimonio ferroviario, e o patrimonio ferroviario, obviamente, é un patrimonio material, iso é algo evidente, pero tamén é un patrimonio inmaterial. E neste caso, esa inmaterialidade se pode ver, por exemplo, en cancións que teñen o tren como protagonista. Esta Andas do Barra é moi coñecida e outras, Chacachado Tren, que está presente en todas cantas verbenas galegas existen, outras, bueno, cun tren un pouco diferente, por exemplo, a de Leño, ou outra que eu me atopei cando estaba facendo a tesina a que aludiu Xosé Manuel no Museo Provincial de Lugo, eu me atopei cunha partitura do mestre Canuto Berea, coruñés, moi coñecido, de 1864, que se titula Muiñeira do Ferrocarril, precisamente para conmemorar que no 1864, por fin, se subastaran as liñas galegas. E o que xa non sabía, non tiña ni idea, a miña música clásica me queda un pouquiño longe, é que había unha versión musicada da Muiñeira do Ferrocarril. Mellor vostedes a coñecían, eu, dende logo, non a coñecía. E é esta. Bueno, está dixendo ata o final, porque se dan conta, tamén é o ritmo do ferrocarril.
Empezáis forte, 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 hasta que ao final vai, e ao final acaba con esa parada total. Bueno, dirán vostedes, e por que este home empeza desta maneira tan extraña? Bueno, primeiro, por tentar ser algo original, non sei se consigue, se non, pero sobre todo porque eu o que quero salientar nesta charla é que, polo menos dende un punto de vista dun historiador que traballou co ferrocarril xa hai bastantes anos ou con ese tema, é a multidimensionalidade do ferrocarril. É dicir, o ferrocarril é un tema que é casi como o epicentro de moitísimos outros temas. O ferrocarril se pode analizar dende moitísimos puntos de vista porque implica moitísimas temáticas. E eu poño, ademais, o poño así amazacotado, a adrede, para que se vexa esa multidimensionalidade do ferrocarril, esa posibilidade de estudar o ferrocarril dende múltiples puntos de vista e a cantidad de aspectos que entran dentro dunha posible historia ferroviaria seria feita en Galiza. O ferrocarril é industria, técnica, innovación, investigación, cartografía, ordenación do territorio, arquitectura, enxeñería, urbanismo, relacións laborais, folgas e movimento obreiro. Bueno, non vou a ler, o poden ver, non? Simplemente me vou hacia o final, pero que o ferrocarril tamén é, e nesto fago referencia a ese patrimonio inmaterial do que lles comentaba un pouco antes, é música, é pintura, é cine, é literatura, porque hai poucos temas como o ferrocarril que sexan tan tratados ou que sirvan de leitmotiv para traballos deste tipo. Por non falar xa do que supuxo no seu momento o ferrocarril no século XIX, no que era a medida do tempo, no que era a valoración do tempo, a valoración do espacio, a valoración das distancias. Eso foi un cambio absolutamente sideral. Sobre todo no século XIX, o que foi o ferrocarril foi o símbolo por excelencia do progreso. Non hai ningún outro símbolo no XIX que exemplifique mellor o que os homes e as mulleres dese momento entendían por progreso. Eu, cando intento explicar estas cousas, agora, falaba dos marcianos que aterraban, agora xa non me fai falta falar dos marcianos. A chegada do ferrocarril a algunha vila galega sería algo parecido, así agora nos dicen que está aterrando aí pois calquera destes dous, non? O Elon Musk ou Jeff Bezos co seu cohete na Praza do Obradoiro. Pois algo semellante. É algo que a nosotros nos resulta, incluso eu creo que difícil de asimilar o que era a chegada do ferrocarril a unha vila, poñamos por caso como Monforte e Lemos, no momento en que chega, non? Dicíalles que hai toda unha serie de aspectos inmateriais, patrimoniais, referidos ao ferrocarril, que tamén abranguen, por exemplo, a pintura. E non me resistín a poñer aquí un par de cuadros dun Mariñán, de Xoán Manuel Guerreiro. Esta é a estación de Monforte de Lemos. E esta outra, non se lee. Sí que se lee. Esta é de Lugo. Xoán Manuel Guerreiro, que ten unha serie de pinturas dende a estación de Lugo ata Madrid, ata Delicias. É un exemplo entre moitísimos que se poden poñer de que o ferrocarril é leitmotiv, é tema para moitísimas outras actividades e que pode ser analizado e estudado dende múltiples puntos de vista. Por exemplo, a música ou, por exemplo, mesmo a pintura. E a onde quero chegar con isto? Bueno, pois a onde quero chegar é que cando eu decidín titular a historia por facer do tren en Galiza, me refería precisamente a isto, a este componente interdisciplinar ou multidisciplinar, multidimensional que ten o ferrocarril e que podería dar pé, sería outro proxecto que deixamos caer aí, a efectivamente un proxecto interdisciplinar de traballo, de estudo, de análise sobre a historia do ferrocarril en Galiza, que eu creo, sinceramente, que está por facer. Sobre todo dende esta perspectiva multidisciplinar. Aquí entraríamos, vámonos poñer primeiro, porque os que estamos aquí somos historiadores, estamos na mesa, historiadores, pero tamén especialistas en literatura, en historia da arte, arquitectos, enxeñeiros, xeógrafos, urbanistas, economistas, o que vostedes queiran, porque o ferrocarril pode tocar todo. Aproveitando tamén que eu dou aulas nun centro de formación de profesorado, o ferrocarril podémoslo definir como unha especie, como que a xente didáctica chama un centro de interés ou un centro organizador de contidos. Porque, de feito, alrededor do ferrocarril poderíase perfectamente facer unha sinopse da historia contemporánea de Galicia. E tantos os temas que se poden traballar a partir do ferrocarril, ou tomando o ferrocarril como excusa, que realmente se podría facer prácticamente unha historia da Galiza contemporánea a partires de hitos ferroviarios. Eu creo que se pode facer perfectamente. Bueno, isto sería unha posibilidade, que eu non creo que
vai a facer, ni me considero con capacidade para facelo, pero creo que, bueno, podría ser interesante. Bueno, a historia da chegada do ferrocarril a Galiza eu creo que máis ou menos é coñecida, máis ou menos. Non digo que non se poida traballar máis e moito mellor, que sí se pode facer, pero eu creo que, bueno, é máis ou menos coñecida. De feito, eu creo que coñecemos un pouquiño máis da Galiza cando aínda non había ferrocarril que da Galiza cando xa efectivamente hai ferrocarril. Isto non quer dicir que non haxa traballos xa sobre vías en explotación, transportes, consecuencias, desplazamentos de poboación, todo o que vostedes queiran, impacto económico do ferrocarril, pero creo que aí falta aínda moito por facer, moito por facer. As orixes digo que son máis ou menos coñecidas, creo que, bueno, estes datos non van resultar novidosos para casi ninguén, pero é simplemente para recordar esta circunstancia, se queren vostedes, para que situar históricamente o que está pasando, por exemplo, co AVE Galiza. A ver, entre 1855 e 1865, isto é do máis habitual, isto, vamos, completamente lógico. Como ben saben, houve un ferroviario no Estado español, se tiran casi 4.800 km de vías férreas, por certo, a primeira non é a de Barcelona a Mataró, iso é mentira. A primeira é en Cuba, e ata onde eu sei, Cuba neses momentos era territorio español. Por lo tanto, cando empezan algunhas historias do ferrocarril dicendo a primeira línea que se tendeu, non. Será, non sei, na península, pero en España, como tal, non é Cuba. Güemes la Habana, me parece, unha cosa así. Bueno, quería dicir, entre 1855 e 1865, 4.700 e pico kilómetros tirados no Estado español, 0 kilómetros en Galiza. O sea, o atraso é evidente e creo que ten pouca explicación. O que xa dá un pouco máis que explicar é as razóns que explican este atraso. Eu creo que é unha razón macro, unha razón que de alguma maneira inclúe as demais, non as exclúe, sino que as inclúe. E é que a Galiza do século XIX, desgraciadamente para nós, tiña escaso atractivo de cara ao capital internacional. Hai que darse conta que o tendido das vías férreas, xa non falo siquiera de explotación, simplemente o tendido das vías férreas, a mediados do século XIX, exceptuando a actividade mineira e exceptuando as primeiras actividades siderúrxicas, era con moita diferencia a máis intensiva en capital que existía no momento. É dicir, se necesitaban uns capitais inxentes para poñer en marcha as vías do ferrocarril, para poñer en marcha un proxecto ferroviario. E o certo é que, polo menos no Estado español, a necesidade de capitais estranxeiros era absoluta, logo farei algunha mención concreta, e en Galiza, evidentemente, igual. E o que ocorre é que a Galiza, deses mediados do século XIX, tiña un déficit de atractivo para estes capitais internacionais, que de feito chegan aquí, pero chegarán máis tarde. O veremos en seguida. De feito, non hai máis que ver que as dúas primeiras liñas de ferrocarril que se tenden en Galiza, 1873, dende aquí, dende Santiago ata Carril, se finalizan grazas a unha inxección de capital inglés, unha inxección forte de capital inglés, ainda que a liña originalmente estivera bastante enraizada no país, e fora un proxecto moi galego, moi de país. A propia Sociedade Económica de Amigos do País de Santiago estivera moi interesada, por exemplo, pero ao final non había cash, e sin cash non se fai ferrocarril. Tiveron que ser os ingleses. E ao final, a conexión coa meseta de Galiza, que se produce en 1883, tiveron que ser capitais franceses. Tuvo que ser a Compañía dos Ferrocarrís de Asturias, León e Galiza, que era unha especie de filial da Compañía do Norte, a que acabase, efectivamente, as liñas galegas, capital francés. Por lo tanto, eu creo que esta sería a macroexplicación, ese escaso interese que, polo menos nos primeiros anos, esperta Galiza como lugar onde tender un ferrocarril, porque se entendía que a economía galega non era suficiente como para darlle vida a este ferrocarril unha vez feito, pero hai evidentemente máis explicacións. En algún momento se falou de excentricidade política de Galiza, é dicir, que Galiza estaba máis representada en Madrid e, polo tanto, non había políticos con capacidade para influir nos sucesivos gobernos e que estes apoyasen Galiza. Iso non é certo. Iso non é certo, xa sabemos que ministros galegos houbo sempre, como o siga vendo hoxe. Houbo sempre, o sea, iso de excentricidade política, entendida polo menos neste sentido, non creo que sexa unha das razóns. Outra cousa é a vontade que pudesen ter eses ministros galegos de turrar polo ferrocarril de Galiza. Son outros temas. Sobre estar, estaban.
estaban. E estuveron sempre. Tuvemos ata presidentes do goberno antes de que aquí se abrise a primeira liña do ferrocarril. Por exemplo, José Ramón Rodil, que xa moita xente se olvidou, pero que é de Lugo, e foi presidente do goberno durante unha parte da rexencia do general Espartero, cando realmente se estaban poñendo as bases, os alicerces, casi, do sistema ferroviario, ainda que iso é un pouco máis tarde, a partir do bienio progresista. Por tanto, eu creo que descentricidade política non. Si é certo que a disponibilidade de capital en Galiza para destinala a un investimento 100% capitalista, como era o ferrocarril, era máis ben escasa. Xa sabemos que moito capital en Galiza estaba inmobilizado en rendas da terra, o cal non quere dicir que fose un investimento das rendas da terra irracional. Non era irracional. Era moi racional e daba beneficios. A xente non anda tirando os cartos por aí. Era racional. Outra cousa é que ese capital galego tivese a visión, digamos, de futuro para saber que o ferrocarril podería ser un bo negocio. Ese é outro tema. Ahora, non estou dicindo, é que fomos irracionais porque investíamos na terra e non investíamos no ferrocarril. Bueno, eso é unha explicación a posteriori moi fácil de facer, pero nun momento moito máis difícil de sustentar. En todo caso, ainda que os capitais galegos estivesen efectivamente dispostos a investir en ferrocarril, o certo é que non teria chegado. Non creo que a masa de capital, por falar así de unha maneira concreta, a masa crítica de capital fose suficiente como para realmente levar adiante un investimento como o do ferrocarril. Outra cousa é que na campaña por exemplo, de suscripción de accións para o ferrocarril galego, que se leva a cabo en 1860, probablemente se houvese maior apoio, pois probablemente entonces sí que eses capitais internacionais verían que o ferrocarril era un proxecto de país no que se interesaban as propias elites do país, non só as económicas, senón tamén as políticas, e probablemente chegasen aquí antes, vendo ese apoio. Pero, dende logo, botarlle a culpa ás rendas da terra de que a Galiza chegue máis tarde o ferrocarril me parece que non é de todo correcto. Ademais, resulta que, polo menos no que eu estudei, o ferrocarril nunca foi un proxecto de país aquí. Non é certo, non foi proxecto de país. Primeiro, houve unhas rivalidades entre Coruña e Vigo espantosas, pero espantosas. Eu convido, que ahora é moi doado, ir a Galiciana, mirar algúns dos xornais de mediados do século XIX e ver a rivalidade polo tema ferroviario entre Vigo e Coruña. Eso era un espanto. Todos estaban de acordo que tiña que chegar o ferrocarril, pero os de Coruña querían que primeiro chegara ali, os de Vigo que primeiro chegaran ali. Éramos poucos e pareu a boa, non? Porque xa había pouco capital e por encima mal disposto. Pero é que non fose un proxecto de país, senón que nin siquiera era proxecto de provincia. Eu cando fixen a tesina, unha das cousas que me chamou máis a atención é que na campaña que houve de suscripción de accións para o ferrocarril galego en 1860, que foi a primeira que se fixo, eu vía en Lugo que os concellos polos que iba a atravesar a liña e os concellos achegados, bueno, máis ou menos ainda iban mercando, ainda iban adquirindo algunhas accións, sobre todo os concellos, particulares poucos. Pero en canto eses concellos se afastaban da vía, había os que adquirían unha acción, supoño para que o gobernador civil non lle chamase atención, e algúns non suscribiron ninguna. É dicir, non é que non fose proxecto de país, é que non era nin proxecto provincial. No caso de Lugo, non sei se hai estudos para Coruña, Ourense, Pontevedra, pois máis ou menos semellantes. Pero no caso de Lugo, nin siquiera iso. O sea que pouco capital, bastante inmobilizado en rendas da terra, pouco disposto a meterse nun investimento 100% capitalista como era o do ferrocarril, de beneficios bastante imprevisibles. Ora sabemos que a cousa foi de outra maneira, pero bastante imprevisibles. Por non falar da millonada que se necesitaba para atender un ferrocarril coas características orográficas de Galiza, pero, ademais, ese capital non todo ben disposto. E, ademais, había sectores da poboación contrarios ao ferrocarril, que se nos pode parecer un pouco extraño, pero que había, e, ademais, se ve moi ben na prensa, e se ve tamén nas actas das deputacións, que había sectores da poboación que eran contrarios ao ferrocarril. Quenes eran contrarios ao ferrocarril? Pois boa parte dos rendistas galegos. Por qué? Porque temían que coa chegada das liñas férreas o trigo, o cereal de Castilla puidese chegar ao interior de Galiza. E co cal lles fastidiaba un auténtico oligopolio que tiñan ata ese momento na venda do cereal. Por lo tanto, hai varios factores que están aí actuando na orixe para dificultar a chegada do ferrocarril a Galiza. Os sucesivos gobernos foron conscientes disto.
foron conscientes disto. E unha das cousas que fixeron foi intentar aumentar sempre a subvención, se concedía unha subvención ás compañías que iban construir, que iban tender as vías. Aumentar a subvención. Pero, como eu expoño aí, o tema da subvención, que efectivamente se viu aumentada, dende o primeiro intento fracasado en 1860, a subvención sempre foi subindo para aumentar ese atractivo das liñas galegas. Pero, como eu expoño aí, o demo estivo nos detalles. Porque as subvencións se podían cobrar de dúas maneiras. E nestas compañías ferroviarias, as compañías que tendían as liñas foron moi intelixentes. Actuaron como auténticos capitalistas, buscando o máximo beneficio. Cando os tramos que estaban tendendo os tendían por Castilla, buscaban cobrar a subvención por kilómetros de vía tendidos, era relativamente doado tender eso. Cando o fixeron en Galiza, preferían cobrar por investimento feito, porque os kilómetros que se tendían eran poucos, pero o que se gastaba era unha barbaridade. En viaductos, en tren, en pontes, en túneis, etc. O resultado foi que, cando se incautou o traballo de construción das vías a Galiza, en 1878, a subvención estaba esgotada. E, sin embargo, quedaba por facer o tramo máis difícil, máis costoso, que era o de Ponferrada a Queiroga. E a subvención se escapara, desaparecera. Por lo tanto, aí tamén hai outra explicación de por que o tren tarda tanto en chegar. E logo o tema, por suposto, da especulación. A ver, cando falamos de tendido de ferrocarril, estamos falando probablemente da actividade económica en España a mediados do século XIX máis importante. Máis importante. Non creo que houvese ninguna que mobilizase máis capitais. Non o creo. A altura de 1855 non o creo. Posteriormente, sí. Coa siderurxia no País Vasco, bueno, vale. Pero a altura de 1855, o negocio que era, a nivel de movilización de capital, tender un ferrocarril non tiña parangón. É dicir, o negocio estaba en construir, estaba en facerse coa contrata de construción. Porque unha vez que tú te facías coa contrata de construción, podías especular con ela e podías ya ceder a terceiros. Que iso foi o que pasou, non vou entrar en detalles, escribí non hai moitos anos, coa primeira compañía que se fixo cos dereitos de construción dos tramos galegos, que foi se non me equivoco, Miranda e Hijo, que xa non me acordo, estou falando de memoria, a Miranda e Hijo que o vendeu a outra cunha prima, pero ao mesmo tempo a Miranda e Hijos seguiu construindo o ferrocarril. Bueno, o negocio debeu ser bastante redondo. Houve bastante especulación alrededor de todo o que foi a construción. E logo, claro, a política. Eu hai moitos anos, cando empezaba con este tema, leera un libro de Miguel Artola, un historiador referente, pero que a mí me chamara moito a atención unha das últimas frases das conclusións do libro, que era unha frase lapidaria, non? Que viña a dicir algo así como que, bueno, en realidade, os políticos non tiveran moita responsabilidade nos sucesivos retrasos, nos sucesivos adiamentos da chegada das liñas de ferrocarril. A mí me chamara moito a atención, moita atención. Porque o que podía ver na prensa non me indicaba eso, o que podía ver nos debates de Cortes non me indicaba eso, o que podía ver nos debates das Diputacións non me indicaba eso. E é que eu creo que, lamentablemente, xa sei que emendarlle a plana a Miguel Artola non podo facelo, pero eu creo que se equivocou. O sea, basta mirar os nomes dos presentes nos consellos de administracións das diferentes compañías constructoras e explotadoras de ferrocarrís que están inzados de políticos. E que a subvención se este aumentando constantemente, por exemplo, para a liña galega, é porque na Diputación hai xente que está defendendo eso e é porque nas Cortes hai xente que está defendendo eso. E que se concedan sucesivas prórrogas a compañía que debe de tender os tramos da vía Palencia a Coruña é gracias a que hai políticos que están defendendo eso, coa espada de Damocles, claro, de sempre, que se non fan eses, isto vai quedar parado. Bueno, iso foi así ata 1878, que se concederon sucesivas prórrogas, até que en 1878 o goberno conde de Torreno se cansou e dixo, mira, hasta aquí chegamos. Nacionalizo e intento facelo con cartos do Estado. Non se fixo nada, se volveu a subastar e foi cando apareceu o capital francés, a Compañía do Norte, que efectivamente foi a que acabou por construir a vía. Por lo tanto, si hai unha responsabilidade política, si hai unha responsabilidade política moi evidente, creo eu, moi evidente nesta chegada tardía. Me quedan 7 minutos e non vou dar ni uno máis. Isto creo que é máis ou menos coñecido. Era máis ou menos coñecido, ou creo eu que é máis ou menos coñecido. Pero eu creo que hai outros temas que son menos coñecidos e que son o que eu chamei aquí as liñas que non foron. Os proxectos que se quedaron niso.
como este que dicía eu ao principio dese proxecto interdisciplinar para facer a historia do ferrocarril en Galicia, que se vai quedar en proxecto, non estou seguro, as liñas que non foron, e quixera referirme só a unha, que é o frustrado ferrocarril central galego. Ese ferrocarril que se pensou que, dende Vigo, podería atravesar en diagonal toda Galiza e chegar a Ribadeo, que sería o ferrocarril que realmente integraría o territorio. Ese sí que sería un ferrocarril que integraría o territorio. E nunca se fixo. E esta é unha historia que está por facer. É dicir, por que nunca se fixo? Por que? Non hai ningún tipo de maldición divina que explique por que nunca se fixo. En algún momento se dicía, é que ese era un proxecto dos nacionalistas. Non, tampouco é certo. Era un proxecto dos nacionalismos, sí, sempre foi. Pero que eu atopeime proxectos ou moi parecidos ou moi semellantes, bueno, para outro traballo que tuve que facer a relativamente pouco tempo, no que gobernos de signo conservador, gobernos de signo liberal falaron, e bastante en serio, con campañas en prensa, con debates en Cortes, con debates nas diputacións provinciais de facer o ferrocarril central galego, pero nunca se fixo. Nunca se fixo. Alguén podería facer algo aí, podería investigar algo. É unha parte desta que falta claramente por investigar. As liñas que non foron, eu falo destas, seguro que hai moitas máis, pero este ferrocarril central galego eu creo que é un deles. Outro, o vin, cando estabades na anterior charla, moi interesante, eu cheguei tarde porque non podo vir en ferrocarril dende Lugo, teño que vir en coche. Non podo vir en ferrocarril, o sea, dende a capital da provincia de Lugo non podo vir ao ferrocarril á capital de Galicia. Bueno, en fin, non? Bueno, que son esa outra historia dos ferrocarrís de corto percorrido, ou desos dos tranvías, todos estes, efectivamente, as cidades galegas, dende prácticamente os anos 20, os anos 30 do século XX, do pasado século, hai tranvías, esa é unha historia por facer tamén. Eu, además, creo que é unha historia fermosísima para facer, fermosísima, porque é unha historia que permite tratar múltiples dimensións, o que supuxo eses tranvías para todas esas vilas, para o crecemento de todas esas vilas, para a nova concepción da idea de progreso desa xente. Bueno, que supuxo todo isto, non? Eu creo que iso se podría facer. Eu poñen aquí o exemplo, porque me toca moi de cerca, que é o de Vilaodrís-Ribadeo, que foi un tren mineiro, un tren que funcionou, que agora se intentou convertir nunha vía verde, bueno, máis ou menos se convertiu nunha vía verde, xa que estamos falando de patrimonio, e bueno, sería unha outra posibilidade de traballo, non? Todos estes trens de corto percorrido, xa sei que hai algúns traballos feitos para traxetos en Galiza, pero creo que é outro campo de traballo que se podería experimentar. E se eu estou falando desto, a min, os meus colegas, eu son de Foz, da Mariña, non mo perdonarían nunca se non fago unha mínima reflexión aos ferrocarriles españoles de vías estreita. No País Vasco, en Cantabria e en Asturias, eu tengo a sorte de estar en todos os lados, o FEBE é integrador territorial. En Asturias, o triángulo máxico, Avilés, Xixón, Oviedo, Mieres, está perfectamente conectado polo FEBE, perfectamente conectado. En Cantabria é posible ir dende a factoría de Liérganes en ferrocarril ata o centro de Santander, pero ata o centro, que te deixa no centro de Santander. No País Vasco, as liñas de cercanías funcionan perfectamente, pero a costa de Lugo e todo o que é a costa norte de Coruña, falamos facilmente de 80-85.000 habitantes, non dispón de tren. E eu digo así, porque o FEBE que temos non é un tren, é unha burla, é un cachondeo, porque vai a 30 por hora. E porque por Foz, onde son eu, pasa a 7:30 da mañá cando vai, e ás 8 da tarde cando volve. E non será porque non haxa poboación. Somos case 80.000 habitantes, todo o norte de Lugo, de Mondoñedo para arriba, vamos a entendernos. E o norte ata Ferrol, somos prácticamente 80.000 habitantes. Está aí Alcoa. Creo que non fai falta engadir nada máis, pero xa me dirán vostedes se a saída dos lingotes de aluminio de Alcoa non se podía facer cun ferrocarril decente. Tampouco se me diga que non hai demanda. Hai demanda, que non hai oferta. Porque, además, a demanda créase. E estou falando só do FEBE, non estou falando xa de que me fagan un para que desde Foz eu poida chegar a Lugo e desde Lugo poida chegar a Santiago, se ese sería da leche. Non, deso non falo do FEBE. Por qué? Pois alguén terá que investigar. Igual que alguén terá que investigar porque é unha autovía que comeza en San Sebastián, atravesa todo o País Vasco, atravesa toda a Cantabria,
atravesa toda Asturias pola costa, bastante pola costa, non sempre pola costa, pero moi petiño da costa. E, sin embargo, cando entra en Galiza por Ribadeo, fai 15 kilómetros pola costa ata un concello que se chama Barreiros, e en Barreiros automáticamente xira hacia Lugo, a autovía. E toda a costa de Lugo queda sin autovía e non podemos chegar a Ferrol en autovía. Alguén o terá que explicar e alguén o terá que analizar algún día, porque isto é unha historia por facer. Porque non é unha maldición bíblica. Non é unha maldición bíblica. Isto, en parte, se explica, bueno, pois, por cousas históricas. Porque en 1833, cando se decidiu a división provincial de Galiza, a antiga provincia de Mondoñedo desaparece e nos sitúan a capital aos que vivimos na Mariña a 100 km. E claro, con unha capital a 100 km, no que hai que atravesar alturas de case 800 metros, pois a nosotros non se viu de pouco. Esa é a ventaxa que ten Asturias, que é alargada, esa é a ventaxa que ten Cantabria, que é máis ben alargada, e en parte tamén é a ventaxa que ten o País Vasco. Entón, unha parte desta explicación probablemente este aí, pero isto é un caso absolutamente único. Que o FEBE funcione ben en toda a cornixa cantábrica a gas na galega, e que a autovía chegue ata Barreiros e logo derive hacia Lugo e nos deixa os demais fora. Algo desto, algunha explicación desto está na historia, algunha. E ese podería formar parte deste gran proxecto de investigación interdisciplinar que se podía facer sobre o ferrocarril en Galicia. As 12:15 en punto. Puntualidade inglesa. Con este alegato en prol do ferrocarril da Mariña, pechamos esta intervención. Moitas grazas, profesor Veiga. Chamamos o estrado a don Francisco Boluda. Vamos a utilizar el favor. Ben, continuamos daquela. Tamén presentarei brevemente a Francisco Boluda, que creo que é residente en Ourense, co que sí que pode vir en ferrocarril, pero bueno, que Atenas de Galicia ficases en ferrocarril, pues sería, obviamente, xa un escándalo ainda maior, non? E non o digo por ser de Ourense. Francisco Boluda é ilustrador, escritor e divulgador no ámbito da historia de Galicia, tamén un home moi comprometido con todo o que se refire aos camiños de ferro, é presidente da Asociación Carrileiros de Ourense, ben como do Parque Ferroviario que xestiona esa asociación, autor, director de 33 números da revista Cadernos de Historia e Arqueoloxía Ferroviaria. E vai nos falar do ferrocarril, a sociedade, asociacionismo e actividades culturais. Cando queiras. Bueno, bo día a todos. Tamén decir que aquí mesmo nesta silla poden estar moitos dos que estades aí en cuanto a vosa relación co mundo do asociacionismo, que a veces é complicado, non? Falar das asociacións de amigos do ferrocarril, porque eu creo que son das asociacións máis complicadas, porque o ferrocarril é un tema que abarca tantas cousas que unificar a xente é complexo. Pero vamos un pouco a falar, a falar do ferrocarril, que dicir, ou as asociacións do ferrocarril como vínculo de conexión entre o que é o ferrocarril e a sociedade, non? Eu sempre digo, a nivel de historia, sempre hai unha fractura entre o mundo académico, por exemplo, o mundo da investigación, e a xente. Hai un desfase aí que unha linguaxe que utiliza un estudio universitario non entende a xente. Entón, a xente termina por que non gustar disso, non ter un interés. Entón, creo que o importante das asociacións de amigos do ferrocarril foi precisamente achegar o mundo do ferrocarril en todas as súas vertentes a xente. Facelo atractivo e lúdico. Que ocorre? Para facer este tipo de cousas, eu creo que habría que pensar que hai dous tipos de asociacións. Unha asociacións
un pouco que as actividades que teñen son internas para os propios socios, pois ir a sacar fotografías, pois facer unha serie de actividades para eles, que me parecen as menos interesantes. A mí as que me interesan de verdade, que me parecen con certo valor, son as que fomentan o ferrocarril, dan a coñecer a historia do ferrocarril. Quer dizer, que ten unha serie de actividades encaminadas máis que ao disfrute interno, ao disfrute da xente. Quer dizer, iso a veces é complexo, porque non é moitas veces doado, e moitas veces crea problemas. Quer dizer, o lema principal para unha sesión do ferrocarril creo que é o de ferrocarril, que tamén é cultura. Quer dizer, que é unha forma de entrar a xente, todo ese conglomerado que temos no mundo ferroviario, se de material móvil, se de arquitectura, inxeniería, todo eso enfocar, meterlo nunha batidora e sacar de aí pois o que é cultura, o que como se chega a xente. Entón, hai que mirar a finalidade e os objetivos que ten, pero tamén os medios cos que conta. Moitas veces se vai ser demasiado ambicioso a hora de facer proxectos que depois non chegan a ningún lado, non? Entón, quer dicir, moitas veces, quer dicir, unha das principales, para min, funcións das asociacións é preservar tamén a memoria do ferrocarril. Quer dizer, hai un importante contingente de xente que se dedica prácticamente todo o tempo que está a recuperar documentos, material, información, fotografías. Aquí mesmo en Galicia fai uns cuantos anos parecía que non había prácticamente información, que non había nin imágenes, que non había fotografías. Así había, pasa que ir pouco a pouco conseguindo esa información, conseguindo esas facilidades, e iso plasmalo tamén en algo que xa tangible a xente. Non é válido ter unha serie de documentos, ter unha serie de fotografías guardados, senón que iso hai que intentar exponerlos. Quer dizer, unha das funcións principais é iso, todo ese material, chegar a xente con ele. Entón, para mí, unha asociación, pois, eu que digo, ter toda unha programación de actividades encaminadas ao que falamos, a dar a coñecer o ferrocarril. A nivel de exposicións, a nivel de maquetismo, por exemplo. É moi importante, por exemplo, as asociacións, estou marchando un pouco, o de, por exemplo, a nivel de facer maquetas que están ambientadas en distintas épocas. Podemos facer un percorrido da historia do ferrocarril a través do maquetismo. Quer dizer, son unha serie todos de elementos que nos van a facer que a xente eso lle sea atractivo. Entón, que pasa? Que lle gusta, vai collendo interés. Divulgar a historia, que digo eu, a técnica do ferrocarril é importante. Pero tamén, quer dizer, hai que incentivar ese interés. Tamén a nivel de... Perdonade que estou... Quer dizer, refiro que as asociacións, que o comentaba, que é importante a promoción do que é a historia do ferrocarril e toda a guía técnica. Como podemos facer eso? Quer dizer, vamos con actividades, que sean unhas actividades que sean permanentes. Quer dizer, que temos durante toda unha serie de actividades que nos axuden a conseguir iso. Por exemplo, que é importante que... Perdade que estou... É importante conseguir unhos medios para chegar ao fin do que pretendemos. E, normalmente, hai que ter un local social ou conseguir un local social para ter ali, quer dizer, organizar ali, centralizar ali todo
a actividade, do que se atrae, que ter ali, pues, perdona, me puxen... Bebe un pouco de agua, vamos así. Perdonade, é que... Como as pausas que hai agora no fútbol, non? Que para refrescarse. O que pasa é que non cambia o repertorio. Cando se escutou varias veces. Sí, é que, perdón, non estou acostumbrado a hablar deste tema en público. Entón, pues, vamos a ver o que me refería, falando dos vínculos quer dizer, a función dunha asociación de ferrocarril, aparte de divertirse aos societarios, facer de ponte entre a técnica ferroviaria e a xente. Quer dicir, como facemos a nivel, a ter en conta unha serie de actividades. Hai que... Vamos a ver, temos que... Joder. Porque non... Vamos a ver, ahora de poder, o que falábamos antes, de poder plasmar toda esa cultura ferroviaria para que chegue a xente, eu digo, como facemos? O que falábamos antes, con unha serie de exposicións, con unha serie de tanto puntuales como cíclicas, e logo tamén é importante, por exemplo, a colaboración con outras asociaciones ou tamén con museos. Quer dicir, ter a... Sinto moito. Queres dicir algo para concluir? Non, é que empezar... Pero creo que a idea quedou bastante clara, é dicir, de cales son as vías para a difusión. Eu creo que as asociacións, como ponte, que decir, a través de asociacións, pero o que me quería referir é que tamén é ter responsabilidade. En moitos casos que cando se vai a emprender un proxecto, saber un pouco, cualificar un pouco o potencial que ten esa asociación. Moitas veces levan ao fracaso calquer proxecto que queremos facer porque somos demasiado ambiciosos. Entón, é dicir, ser conscientes de un pouco de hasta onde podemos chegar. Pode ser moi interesante, aparte de realizar unha serie de actividades, ter tamén publicacións dentro da línea que se poda, quer dizer, intentar plasmar toda a documentación, todos os coñecementos que se teñen a través de unha revista tanto impresa como digital, que te acceso a xente. Pode ser moi o sinto moito, non... Bueno, pois moitas gracias. Sinto moito. Foi o que ficou claro cal é o objetivo da vosa asociación, as vías de difusión. Non pretendía falar da miña, que ser da miña asociación, non, as asociacións en xeral, do traballo que se leva moitas veces, que non se ve moitas veces compensado, non?
porque a veces organizar calquer actividade non depende só das asociacións, sino de outros elementos externos. É que dicir que a veces é moi meritorio por parte deste tipo de asociacións, que non se serán outro tipo de asociacións de outros elementos. Porque, decir, a nivel da asociación de amigos do ferrocarril, ten en conta que é non só o que falamos antes, de ter un local social onde non só poder hacer actividades, senón ter ali un punto de referencia nesa cidade, nese pobo, onde non hai un museo, sean unhas pequenas sucursales da historia do ferrocarril. E iso, que é moi loable, no sentido de que moitas veces a xente deixase a pie, facendo todo tipo de actividades. Suele ser moi gratificante, no sentido que a resposta despois que ten a xente é moi boa. Que se consiguen normalmente os fines, porque a xente ten unha visión do ferrocarril moi lonxana, aunque é un transporte que está aí, todo o mundo fala do tren, todo o mundo lle gusta o tren, ao final, que é algo que está moi por fora, bueno, é un tren, pero que fan as asociacións, precisamente, facer eso familiar. A xente entende, cando, por exemplo, chama moita atención como funciona un desvío. Casi nadie sei, hasta que o ves, que te explican, entón comprendes. Cando comprendes unha cousa, cando te empeza a gustar. E o que pasa que a historia do ferrocarril, por exemplo, as asociacións en vilas pequenas, con exposicións, con actividades, achegan a historia do ferrocarril, moitas veces historias de ferrocarrilistas desaparecidos, pero que consiguen interesar a xente e consiguen, o que decía antes, que a memoria dese ferrocarril non se perde. Entón, é importante, por eso, para min, as asociacións en ese sentido, de que son, por moi sinceras que sean, cumplen esa función, non? A nivel de histórico e tecnolóxico, de recuperar, por exemplo, pezas de material que moitas veces están moi estropeadas, pois, con bastante esforzo, as restauran, as exponen, explican, tal, quer dicir, son traballos que, ao mesmo tempo, son costosos, pero teñen un rendemento social e un rendemento a nivel personal de satisfacción. E tamén, é importante, por exemplo, en moitos sitios non se enterarían de aniversarios relacionados co mundo do ferrocarril non chegase por asociacións. A prensa normalmente, cando menciona pois é o aniversario de tal, o cincuentenario ou tal, é precisamente porque hai algunha asociación que fai esa actividade. E nesa actividade dá a conocer iso. E a nivel tamén de os pequenos, quer dizer, unha forma de atraer rapaces pequenos que lles sea unha cousa atractiva, que teñan un certo interés, precisamente facendo ese tipo de actividades de maquetismo para os pequenos. Un neno pequeno, por ver un tren circulando, pois se cando está o tren circulando, está revivindo unha época determinada ou unha zona determinada, iso crea unha curiosidade e un atractivo máis de ver un pouco outra época plasmada en pequeno. E depois xa, indo máis a viaxes organizados en ferrocarril, moitas veces os trenes históricos, en moitos casos case só se moven porque hai unha asociación que organiza un evento relacionado con ese ferrocarril. Tamén hai que ter moito cuidado, por exemplo, en cuanto ao que decía antes da ambición. Porque ou vamos a ter un material, vamos a conseguir un material rodante, un coche, un vagón, un tal. Sí, bueno, pero eso hai que ter moito cuidado, porque eso ten que estar en sitios onde ten que estar, que son os museos. Unha cousa é un museo e outra cousa é unha asociación. Que a asociación pode colaborar con museo, que estaría moi ben. Pero tamén hai que ter en conta que o museo non teña traballadores gratis a conta dunha asociación. Entón, hai que ter aí un equilibrio. Neste tipo de cosas tendemos moito a... Vamos a facer un museo aquí. Non, pode ser un aula do tren, unha colección. Museo solo eu. E logo tamén que hai que mirar hasta que punto moitas desas pezas que teñen asociacións
que pasa con elas? Que hai un inventario, como se explotan, como se protexen, incluso como se conseguiron moitas desas pezas, que aí está moitas veces o problema. Entón, o interesante para mí, aparte de ser a peza, é a historia desa peza, porque vai che dar toda esa información. E logo, se conseguimos ter pequenas aulas do tren ou pequenas coleccións, pero que estén ao público, que podan ser accesibles a xente, a colexios, a información tamén, xa que hai un local social, ese local social sacarlle un rendemento popular, un rendemento social, en cuanto que poda acceder a xente a ese local a consultar tanto documentación como pezas. E logo, o problema que temos moitas veces das administracións, non? Que a hora de programar unha actividade, as actividades teñen un custo, que moitas veces o custo humano xa o poñemos nós, o pon os socios que conforman esa asociación. Pero logo hai outra serie de gastos que se non se cubren é imposible de facer. Entón, aí tamén é o problema, non? Que de conseguir, a hora de facer unha serie de actividades, conseguir unha financiación para elas. E logo, que interesante é ter esas actividades que sean dunha forma cíclica. O sea, acostumbrar a xente que saiba que en unha época determinada, ou en ese local determinado, aí vai haber unha serie de actividades. Entón, todo eso que vai encaminando, eso para a xente vai conocendo o ferrocarril, que é infinito, que é o problema que ten a afición ao ferrocarril. A uns lle gusta a arqueoloxía industrial, ferroviaria neste caso, outros lle gusta a arquitectura, outros lle gusta o material móvil, pero o interesante de todo isto é de que cada un traballe no seu, aunar todo o esforzo, entón isto é unha cousa moito variada. Sobre todo en asociacións, unha cousa é ter unha asociación unha cidade grande, unha gran capital, entón hai que hai un momento de xente moito máis grande. Que estar nunha vila pequena, que remontar unha asociación, é moito máis complexo. Porque, igual que a hora o problema que lle vexo ao asociacionismo ahora é o relevo xeracional. Non ves, a menos que haxa xente nova que colla ese relevo de actividades, porque ahora están construídos de outra maneira. Vou dicir o mismo, levar unha asociación ou realizar actividades dunha asociación é algo que ten un custo, aparte de moito traballo, tamén mental, por así decirlo, porque hai que atender a moitas cousas. Normalmente nas asociacións estamos no de sempre, non sei se pasan outra, que son 40, pero a hora da verdad, os que teñen a responsabilidade, os que se encargan de todo, son 4. E non, eso é o mesmo que pasará en todas as asociacións. E outra cosa que hai pendiente tamén no asociacionismo é a integración da muller. Hai moi poucas mulleres que estén metidas nas asociacións de ferrocarril, non sei por qué, porque tú hablas con xente e que sí, que lle gusta. Había un detalle con unha señora que vira ali a asociación e que lle encantaban os trenes de sempre, de nena, que tal, pero que non se metía nunha asociación, non facía nada por o marido. Pero porque iso que ten que ver, non, porque eran cousas que non, como que non eran de mulleres. Si laboralmente a muller conseguiu integrarse no mundo ferroviario, do asociacionismo, hai as socias consortes que van a axudar, que traballan e tal, pero que non están dunha forma presencial activa, organizando cousas. Non sei por que motivo, porque ves por aí que incluso cando organizas calquer cousa hai casi máis público femenino que masculino, que mulleres que se interesan. Nós temos ali unha muller que é maquinista, leva ali varios anos. E gustame moito, por chama a atención, que non tiña por que chamar a atención, pero o mundo do ferrocarril sempre foi, a nivel de asociacións, moi masculino, non? Que parece que como que hai unha reticencia. Me parece unha tontería, porque non ten nada que ver eso, non? Que calquer función nunha asociación de miembros do ferrocarril é a mesma función que en calquer outra asociación. E logo tamén o futuro
que falábamos antes, xa non é esa xeración de relevo, sino é que o ferrocarril tamén está cambiando. Entón, parece que tamén hai, co ferrocarril actual, que é todo máis monótono, todo máis tecnificado, hai menos interés, menos emoción. Quer dizer, o ferrocarril antigo era todo emoción, era moita variedade, unhas cousas, outras, nunca te cansabas. Quer dizer, era algo completamente, quer dizer, con unha amplitud de estilos, de cousas que ahora esa monotonía está tamén un pouco acabando, cas asociacións, porque, eu digo, que o regustillo do ferrocarril de antes, que é algo tamén moi importante que creo que as asociacións deben de ter en conta, que é o preservar non a historia, sino o ser do ferrocarril de sempre, quer dizer, a nivel da forma de que se levaba antes o ferrocarril, quer dizer, señales a nivel de factor humano, as profesións que se van prendendo todas, pero que se recuperen casi dunha forma como teatral, non? Se tes unha serie de actividades que a xente reviva outra vez esa época, un pouco que pode ser a dorada do ferrocarril, todas as épocas do ferrocarril son douradas, dependendo da sociedade que nese momento sirve. Pero, quer dicir, moitas profesións que xa non existen no ferrocarril, porque xa a tecnoloxía as anulou, pois volver outra vez, quer dicir, un pouco a revivilas. E a nivel, quer dicir, aí entra tamén, pois, a unión, por decir, a colaboración entre non só amigos do ferrocarril, senón por grupos de teatro, pois xente que fai outro tipo de actividade que se pode integrar en eso. Entón, ter entre un grupo grande de xente que non están todos metidos na mesma área, facer algo interesante e variado, non centrar todo tamén no ferrocarril, como este ao principio. O lema principal que temos que ter que o ferrocarril tamén é cultura. Se vemos hoxe, de sempre, non hai unha obra artística ou que sirve dun autor, dunha autora ou dun artista que non haxa tocado o tema ferroviario, non haxa pintado un tren, non haxa grabado unha película onde haxa unha escena onde se vexa un ferrocarril, quer dicir, xa sin ser o tren como protagonista. Entón, quer dicir, que decía que o ferrocarril vendelo tamén como cultura, porque tamén, quer dicir, achégase a xente. A cultura en todos os ámbitos, desde a literatura, pero feita a nivel de asociacións. Tú podes incentivar a facer unha serie de contos, a facer unha serie de dibuxos, entón son cousas que, sin darse de conta, a xente vai participando, pero se vai un pouco impregnando do que é o mundo do ferrocarril. Por outra parte, moi atractivo por a variedade que ten, que é o que comentaba antes da problemática das asociacións, de chegar a xente a hora de facer actividades que é tan enorme que faz, algo relacionado co mundo da enxeñería ou do mundo da arquitectura, e xa do material. Están avisando que, bueno, que decimos que o futuro non sabemos como é. Posiblemente traballaremos sobre realidades aumentadas, 3D, este tipo de cousas. E, sobre todo, que o peor para min é o illamento da xente. Non só por a pandemia, senón porque se ven, cada vez somos máis egoístas a hora de compartir unha afición ou compartir un traballo. Todo facemos nós, para nós. Entón, tamén é loable cando todo este grupo de xente, non só do ferrocarril, de asociacións que se dedican a facer actividades para o resto da xente, para a satisfacción de compartir e a satisfacción de ver que algo que che gusta, ao final chega a xente que estás facendo algo útil na sociedade, porque neste caso, aparte de dar a conocer un medio de transporte, estás incentivando, por exemplo, a usalo. Podes tamén incentivar a unha profesión. Cuántos maquinistas, cuántos factores, cuánto personal de ferrocarril se aficionou precisamente estando nunha asociación que non eran ferroviarios. Como tamén, eu creo que os aficionados ao ferrocarril son un pouco ferroviarios virtuais, cando non poden acceder a unha realidade a través da asociación,
poden vivir esa experiencia ou esa ilusión que teñen de ter unha profesión que non poden chegar a ela, pero que aí sí que poden desenrolar esa profesión, desde trenes de 5 pulgadas de maquinistas ou personal de ferrocarril, como xa nunha maqueta, como na propia asociación facendo de guías e enseñando todo tipo de trebellos que teñan ali. Nada máis, perdonade, porque aquí todo vais ou menos preparado e ao final xa me trabucou todo. Creo que a mensaxe que as asociacións amigos do ferrocarril son un vínculo moi importante a hora de promocionar o ferrocarril, de dar a coñecer a historia do ferrocarril, e todo que a xente valore tanto o ferrocarril como os profesionais, porque a xente hasta ahora só conocía do ferrocarril o xefe de estación, porque era o que había, e os maquinistas. Non existía máis personal no ferrocarril. E gracias ás actividades que van facendo a asociación de visitas que van a enclaves ferroviarios, en todo recuperar esa historia do ferrocarril que xa desapareceu, que de outra forma non chegaría a xente, estaría en un arquivo metido, pero que a xente non tendría acceso a eso. O que falaba, esa ponte entre o mundo técnico do ferrocarril, do mundo profesional e a xente do común. Entón, esa ponte, ese nexo, aí están as asociacións de amigos do ferrocarril. E nada máis, moitas gracias. Bueno, moitas grazas, señor Boluda. Sabemos como da vía estreita a Mariñana a 30 km/h, ao final acabaches como ave. Así que está moi ben, e tamén nesa velocidades múltiplas vemos con a parte da historia do ferrocarril. Ben, a seguir temos o relatorio de Nieves Amado, a quen chamamos tamén o estrado. Por nuestro favor, ali. Ben, o seguinte relatorio, co título A materialidade do patrimonio industrial ferroviario na Bisbarra de Laza, correr a cargo de Nieves Amado Rolán. Nieves Amado é arqueóloga profesional, dende máis de 30 anos, despois de estudar na USC, Xeografía e Historia, realizar un posgrado, estivo vencellada a diversos museos e institucións, aforro esa listaxe exhaustiva porque é un currículum realmente moi amplo e impresionante. Por exemplo, o Museo das Peregrinacións, o antigo Laboratorio de Arqueoloxía e Formas Culturais, hoxe INCIPIT. Ten un achegamento ao tema dende unha óptica, diríamos, case pluridisciplinar, pero unha mostra tamén de como a arqueoloxía xa non só se ocupa, digamos, do pasado remoto dos homínidos ou do paleolítico, senón que se pode ocupar con grandes froitos precisamente do patrimonio industrial, do patrimonio recente ou de outras épocas. Tamén traballou nos eidos de documentación histórica e autora tamén de varios libros, artigos sobre a materia. E nos últimos anos colabora igualmente en varios proxectos culturais desenvolvidos precisamente na Bisbarra de Monterrey. Por tanto, en Ourense seguimos. Cando queiras, Nieves. Gracias. Bueno, bons días. O meu achegamento do ferrocarril ven por un lado ven por a miña parte profesional, porque todo o que patrimonio, arqueoloxía e cualquier tipo de arqueoloxía me interesa, pero tamén é unha achega personal porque eu son natural de Laza, ainda que non vivín ali sempre, pero ahora mismo sí que veño dali, porque pasei ali a pandemia, e teño que decir que aquí díxose varias veces varias circunstancias, uns que podían vir en tren, outros que non tiñan tren. A circunstancia miña ou desta zona, desta Bisbarra, é distinta,
porque temos, por exemplo, desde Laza, que é a capitalidade municipal, temos unha estación a 9 kilómetros, pero está pechada e non para ningún tren. No seu momento paraban os trens de cercanías que lle chamaban, que iban á Pobra de Sanabria, pero desde fai xa bastantes anos pois non para ningún tren. Entonces, bueno, pois temos a paisaxe bastante estragada, non só por as obras do ferrocarril de conexión ca meseta do século pasado, sino agora mesmo cas do AVE, que hai bastante estrago e, bueno, pois non temos nin acceso, pois eso, a coller un tren como tiñan os da xeneración, ou da miña xeneración, cando empezamos a estudiar fora. Eu vivo no Val, ou vivía no Val, pero esta xente, a estación de Laza, Cerdedelo, está en plena montaña, non? Entón, os povos da montaña de Laza, que é a serra, o macizo central ourensán, a serra de Queixa e toda esta zona, a opción que tiña a xente para poder ir a estudiar a Ourense ou a Santiago ou a donde foran, era o tren. E sacou a moita xente de ali, de poder ter unha vida, mellor ou de estudiar gracias á estación esta na que paraban estes trenes de cercanías que digo que ahora mesmo xa non paran. Entón, a miña primeira foto é unha foto da estación de Laza Cerdedelo, que se chama, o día da súa inauguración, é dicir, o 7 de xullo de 1957. Era unha estación que estaba moi ben. De feito, non sei se vedes aquí ao fondo, hai un montón de xente, non sei se se aprecia ben, pero hai un montón de xente que están esperando a pasada do tren inaugural no que viaxaba Franco, non? E que, simplemente non paraba en todas as estacións, o sea, pasou por aquí e saludou a xente, non sei como foi a cousa, pero non parou, nesta estación, por exemplo, non parou o tren. Aquí hai unha serie de casas que ahora mesmo están á venda para que nas queira comprar, que son estupendas, por certo, que quizás Cequeixas ten mellor conservadas que a propia estación. Eu na estación estuve o que é o edificio da estación, estuve fai uns días nada máis, e está, primeiro, pechada e, segundo, totalmente vandalizada. Non ten portas, non ten ventanas, e sabedes que este tipo de edificios da construción do ferrocarril eran uns moi bons edificios feitos por un moi bo arquitecto, ou arquitectos, son todos parecidos, é dicir, que a arquitectura é boísima e, de feito, vese na propia distribución da casa e eso, pero, claro, ao estar non pechada, é dicir, aí está vandalizada, sinceramente, non ten ninguna porta nin ninguna ventana, pero sí que se ve a calidade nos materiais, na distribución do edificio e, das paredes e todo eso. É unha pena, eso sí que se pode falar, se queredes, no debate ou tal, que vai a pasar con estes edificios, non? Que son tan bons, aparte que isto está nun paraxe increíble. Por exemplo, este edificio enorme que ten unha arcada por debaixo está a venda nun destas webs que hai de vendas de casa por 40.000 euros, creo, 45, me parece que. Bueno, vou a seguir. O obxecto da miña presentación hoxe é ensinarvos como unha zona moi pouco coñecida, excepto por aquí, por o colega Alberto Blanco, que falará despois tamén e tal, pero é moi pouco coñecida. Paco Boluda tamén a coñece, creo que bastante. Pero, fora de Ourense é pouco coñecida esta zona e menos a materialidade que deixou a construción do tren por aquí. E eu quero ensinarvos como é unha das zonas de máis difícil construción do ferrocarril Zamora-Coruña. Fálase da dificultade da construción, da dificilísima construción do ferrocarril, pero eu creo que esta zona que se leva, unha zona moi pequena, por certo, en kilómetros, pero vou vos explicar por que a súa construción foi dificilísima. Aquí vedes un trazado do ferrocarril do século pasado, e
e outro do AVE. O do AVE é o que é máis lineal, digamos, máis lineal, e outro é o que ten máis curvas. Entón, bueno, pois eso, eu quería centrarme entre a estación de Cerdedelo, de Laza Cerdedelo, que é a foto que puxen antes, e a estación de Prado, que tamén é de Laza, é a alberguería Prado, pero tamén colle o Concello de Vilar de Barrio, non? E entre estas dúas estacións, que non son moitos kilómetros, está a zona de Toro, un pouco que se chama Toro, e Correchouso. Aquí vedes como hai, na orografía, hai un gran corte no terreo, que este canón que hai aquí, que é o canón do río Cabras, e que o ferrocarril pasa ao lado. É dicir, e ademais este canón atravesa prácticamente todo o Concello de Laza e corta, é un canón espectacular, como veremos nas próximas fotografías, pero é unha dificultade engadida á construción do ferrocarril. Entón, bueno, aquí o que puxen é que dentro de unha fermosísima paisaxe de montaña, os povos e serras de Castrelo do Val, porque hai antes da estación de Cerdedelo está a estación de Campo de Cerros, que tamén lle chega, esa dificultade, pero, bueno, que eu coñezo menos porque me centrei máis na zona de Laza. Bueno, e os povos de Cerdedelo, Toro e Correchouso no Concello de Laza teñen en común a dubidosa honra de seren os máis estragados por unha grande obra civil, como foi a construción do ferrocarril Zamora a Coruña pola compañía ferroviaria de Mezó. Bueno, isto supoño que xa todos os especialistas que estades aquí, supoño que xa o sabedes, que coñecedes estes datos, non? Na primeira metade do século XX. E, ademais, pola recente construción da liña de alta velocidade, que é o AVE, non? O tramo que vos decía, Cerdedelo, Toro, Correchouso, localízase no Concello de Laza, na aba suroeste do macizo central ourensán, Serra de Queixa, a máis ou menos 1000 metros de altitude, con moitísimas nacentes, hai moitísima auga, aí, moitísima multitude de nacentes e regatos encaixados que recolle este río Cabras, que é a afluente do Támega. E que, como vos decía, conforma un fermoso e moi abrupto canón. Bueno, todas as fotografías que poño, porque, claro, é unha comunicación gráfica, lóxicamente, porque se trata da descripción do propio territorio, son da zona en cuestión, é dicir, son da construción dos túneles entre Cerdedelo e Prado, sobre todo entre os povos, para que vos vayan sonando, de Toro e Correchouso, que son todo túneles, non? Entón, bueno, aquí poño unhos datos xerais, que supoño que tamén moitos xa coñeceredes. Malia existir en outros proxectos que levaban a vía férrea polo fondo do Val de Monterrey, e aquí vai a falar Alberto Blanco Casal, o meu compañeiro, que falará despois, moi interesante, porque se contrapón a propia materialidade do ferrocarril de agora. Bueno, pois eso, como decíamos, malia outros proxectos, o Goberno aprobou o trazado da montaña, comenzando as obras en 1927, aprazadas durante a Guerra Civil e inauguradas por Franco en 1957. Dice que foi unha obra faraónica máis custosa e complexa técnicamente de Europa naqueles tempos. Pois eso, uns datos estadísticos, 30 anos de obras, 1926-1957, 15.000 operarios, 14 viaductos, 182 túneles, 692.000 metros cúbicos de formigón, e 19, xa non sei, son 20 millóns de metros cúbicos de terra removida. E todo eso con medios moi precarios e unha alta sinistralidade laboral. Aquí vedes esta foto que é impresionante do traballo do interior dun destes túneles nesta zona. Bueno, como vos decía, porque a materialidade da construción do ferrocarril na Bisbarra de Laza é singular e diferente a outros tramos. Bueno, en primeiro lugar, como vos decía, a orografía. Son as abas do macizo central, que xa é bastante alto de por sí, pero, ademais deso, está cortado por este canón que vos digo, é dicir, que non hai conexión entre o que é o macizo central e as terras baixas do Val do Támega, precisamente por este canón.
Bueno, e despois a xeoloxía tamén. É dicir, estes montes do Macizo Central son os montes da época terciaria que están constituídos por rochas de esquisto e pizarra. É dicir, aquí non hai granito. E, como vedes aquí abaixo, no que é a constitución de moitos deles é terra. É dicir, terra aurífera, por certo, pero é terra. E, conxugado con todo eso, hai multitude de nacentes de auga porque son as cabeceiras de moitos ríos, o sea, son as cabeceiras do Támega, cerca está a cabeceira do Limia e cerca está tamén a cabeceira do río Arnoia. Entón, se conxugamos todo eso, a verdade é que penso que non foi unha boa idea que o ferrocarril pasase por aquí. Primeiro porque é unha zona poboacionalmente, o sea, demográficamente non deserta, pero estáse convertindo nun deserto, non? E segundo, a dificultad técnica que tivo. E para completar a dificultad de construir o ferrocarril por o Macizo Central, estaban os accesos. Non había accesos cando se empezou a construir o ferrocarril. Os únicos accesos que había, xa vedes o tremendo o canón, xa vedes o tremendo que é, este é o pobo de Toro, e cando se empezou a construir o ferrocarril, os únicos accesos que existían entre o que son as terras do Val, a zona baixa e a zona alta da montaña, eran camiños carreteiros, é dicir, camiños de servicio de carros e caballerías e nada máis. Non había estrada. É dicir, a estrada que se construiu, a estación de Laza-Cerdedelo, foi nos anos, o sea, despois de inaugurada a estación de ferrocarril, nos anos, bueno, cerca dos anos 60 ou por aí. Entón, entre o corte orográfico do terreo e que non había accesos, pois a solución que se deu, vou na contar un pouco, a solución que se deu para construir o ferrocarril, vou na contar, pero quedaron unhas pegadas, desa construción quedaron unhas pegadas moi interesantes na zona. Bueno, outra vista do canón da Armada, que é unha preciosidade, por certo, o sea, o que nun momento foi dificilísimo, agora ten pois grandes virtudes para convertirse noutra cousa. A vista do canón da Armada desde o pobo de Corrochouso co pobo de Toro colgado ali arriba. E, bueno, aquí poño unha foto de unha casa que é en Corrochouso, porque esta é a única casa que queda que foi a pensión dos carrilanos. Sabedes que os carrilanos, bueno, foi o nome que se lle deu na bisbarra aos traballadores da vía, porque eran os que tendían os carrís, non? De feito, o documental que veremos pola tarde de Rafa Cid, pois chamase Carrilanos, non? Porque tamén se basa nesa zona, non? Pois eso, había labregos xornaleiros dos povos da contorna que traballaban ali, canteiros pontevedreses, mineiros asturianos e obreiros de outras partes da península e presos políticos tamén. Estaban organizados en sindicatos e, bueno, según un link, era a CNT a de maior implantación no tramo Pobra de Sanabria, Vilar de Barrio e seguido da UGT. Pois unha longa historia de 3 décadas durísimas de complexidades técnicas, medios precarios, explotación laboral, condicións paupérrimas de aloxamento en barracóns, porque esta era unha pensión, digamos, casi de luxo, era unha casa tradicional galega, pero que constituía, digamos, o centro administrativo da pensión dos carrilanos que viñan de fora, é dicir, dos pontevedreses e de outras partes da península, porque logo o que si tiñan son barracóns onde dormían os demais, non? Esta pensión estaba levada por xente dali da zona, dos povos da zona, e máis abaixo había outros barracós. E despois a xente dos povos de toda a comarca de Monterrey iban andando todos os días a traballar a vía, o sea, non paraban en pensión, sino que iban camiñando todos os días. Bueno, pois eso, o que decía, de condicións paupérrimas de aloxamento en barracóns, enfermidades mortais como a silicose, que se recoñeceu moito despois, que era por o pó aspirado dentro dos túneles, represalias e escravismo político por parte da ditadura, e iso, e moita conflictividade social. E para os povos da contorna, tamén hai que dicilo, pois foi unha inxección económica para a depauperada economía dos povos.
Bueno, aquí poño un exemplo de un dos accidentes que houve nestes túneles do tramo que estamos falando, ao estallar un bidón de carburo, é dicir, os traballadores acudían a traballar aos túneles, porque xa digo que eran casi todo túneles, con candiles de carburo, non? Era co que se alumeaban, non? E, aparte, non sei se tiñan carburo para outras actividades que descoñezo de dentro do túnel, pero vamos, que o traballo aquí, como veremos agora un poquinho máis adiante, era sobre todo dentro dos túneles. É dicir, a construción do ferrocarril nesta zona foi túnel-terraplén, alternándose, pero non hai ningún viaducto, ningún. Pero o terraplén eran terraplenes moi pequenos que sacaban, o sea, a terra que sacaban do túnel iban ao terraplén porque eran para cubrir simplemente regatos de montaña moi estreitos, non? Entón, os túneles son enormes e os terrapléns pequeniños. Esta é outra das fotos, sabedes, as condicións desa zona. Na boca do túnel 3, bueno, que ao lado de Correchouso, e ao lado das bocas de túnel é onde tiñan algúns servicios, non? Este, según da foto, o edificio de compresores, pero, bueno, sacaban o arrastre de vagonetas, sabedes que o sacaban con cabalos, e que, bueno, as condicións malísimas. De feito, xa digo, moita xente enfermou, moita xente morreu de silicose e tardou moito en recoñecerse esa enfermidade como unha enfermidade laboral para as viudas que quedaron. Pois, bueno, a construción, toda a terra tivo que ser furada polo sistema de túnel terraplén, como os explicaba, sin viaductos, pero hai un deles que é o famoso número 62, chamado túnel do Corno, de 2,5 km de longitude e construído xusto por debaixo da aldea de Toro. Ese foi o máis problemático. Non é o máis grande desta vera, porque os túneles da Canda e do Padornelo son máis longos, pero non tiñan a dificultade dos accesos que había aquí, nin a orografía, é dicir, toda a conxunción esta de elementos que vos contei, de orografía, accesos e todo eso, este foi a máxima, porque no Padornelo, aparte de que ali creo que hai máis granito e tal, pero, bueno, os accesos non son os mesmos, non ten nada que ver. Entón, falamos do túnel do Corno, famoso, de 2,5 tal, construído por baixo da aldea de Toro, foi o máis problemático. Non se pudo perforar para facer unha vía doble, debido ás dificultades, ás difíciles condicións xeolóxicas e aos abundantes mananciais que rompían continuamente e facían imposible o fraguado do formigón na contención e no revestimento, convertendo a infraestrutura en moi inestable. Tanto formigón inxectaron no túnel e nas fendas da montaña que tiveron que pedir reforzos de material a Polonia. E unha parte moi importante dela acabou no leito do río Cabras, que é o que conforma este canón afluente do Támega, que pertenece á cunca hidrográfica do Douro. Parece ser que toda a montaña pola que pasa o ferrocarril, sobre todo neste túnel, no túnel famoso do Corno, está completamente inxectada de formigón e iso que foi, moita dela foi ao río. Tuveron que construir, hai algunhas zonas onde tuveron que construir unha doble bóveda que tú agora vas ali e ves como dous túneles, pero un deles non funciona, é dicir, non ten carrís, só funciona o outro, e isto era para suxeitar a montaña, porque se lles viña abaixo. E despois tamén fixeron isto que se chama a ventana do Corno, que accede ao interior do túnel para poder levar por aquí os materiais de construcción. Bueno, aquí neste recorte de prensa, sabedes, creo que poñía eso, tras intensos trabajos se ha vencido el problema de las aguas corrosivas del túnel do Corno. É dicir, foi increíble a construcción. Entre outras cousas, deixou sin auga corriente, non tiñan agua corriente no Pobo de Toro, pero tiñan fontes ou mananciais ou que fora e deixounos sin auga. E, bueno, das instalacións que son interesantes, das instalacións que se puderon montar, basándome nas fotos do Novo Americano de 1956,
Este é o Pobo de Toro, e aquí ao lado montou MZO a oficina, que lle chamabanlle oficina, non? Xusto ao lado e ao borde do precipicio, porque todo isto é sempre un precipicio hacia o canón, non? Vese aquí vedes un barracón que xa non existe, pero que, bueno, que temos estas fotos que vou recordar porque nos din como foron as instalacións. Esta é unha foto actual, mesmo pobo, o borde sempre do precipicio, e a zona onde estivo este barracón que xa non existe. E aquí está o barracón, precisamente, o barracón que chamaba a oficina, aquí nunha visita do secretario de Obras Públicas, e este era o vixante das... Bueno, estas son fotos que son xollas que se conservan polos veciños da zona e tamén por algún traballador que os seus devanceiros traballaron nas obras do ferrocarril e el acabou traballando na propia empresa de MZO, noutras zonas da península, pero que se fixo con fotos moi interesantes, históricas, desde logo. E, pois eso, restos das instalacións desa zona das oficinas que estaban por aquí no alto, o único edificio que queda é este pequeniño, que era o polvorín. O polvorín, donde guardaban todos os explosivos para os túneles e as mechas, todo o que significaba o polvorín. Isto é un muiño, os restos de un muiño de áridos que queda nunha das bocas do túnel 4. Hai tamén quedan restos tamén dunha forxa que había nas bocas dos túneles, que era onde tiñan as instalacións estas complementarias para a construción. E isto é un ladrillo hidráulico e unha peza de cerámica que encontrei eu na prospección da zona, porque toda esta zona onde estaba o barracón derruíuse e agora o que hai son montóns de escombros por ali, que hai un pouco de todo. E vamos a outro tema moi interesante que seguramente moi pouca xente coñece da construción deste tramo, para que vexades como é. Seguimos vendo o profundo canón por donde foi o ferrocarril, que como non había accesos, vou ler aquí o texto e despois os sigo comentando. Na construción do ferrocarril entre Toro e Correchouso, un continuum de túneles e ante o dificilísimo acceso para o transporte de materiais á vía, construínse 3 teleféricos que atravesaban o canón do río Cabras, 2 que enlazaban con Toro para o túnel do Corno e outro na zona de Correchouso. Os piares onde se asentaron aínda están en pé e son coñecidos na zona como o Cable. Serviron non só para subir materiais de obra, senón que nas 2 cabinas ou caldeiros, que tamén lle chamaban de subida e baixada, foron transportadas persoas vivas e mortas, animais e todo tipo de enseres, é dicir, tamén se utilizou un pouco cando había algunha urxencia desde o Pobo de Toro, sobre todo, que era o máis aillado nese momento, pois axudar tamén os veciños, entón baixaba e subía de todo. Aquí tedes, neste mapa tedes o percorrido dos 3 teleféricos, un aquí abaixo que é o máis longo e o que ten máis desnivel. Despois, desde aquí, desde este lado subían os materiales aquí, Desde por un camiño que había aquí antigo, levaban a este segundo, que era desde a oficina, desde ese barracón que vimos, a Ventana do Corno. Levaban os materiales de aí para aí. E despois había outro tamén aquí na zona esta é a zona de Correchouso tamén, sempre salvando o canón do río Cabras. Este, por exemplo, sería o de Correchouso. O que queda son as bases dos piares, pero, que é moi interesante como patrimonio arqueolóxico, porque xa digo que hai xente que os coñece, pero hai moita outra xente que non sabe o que é, ni se fixan tan siquiera, Pois estes son os piares da base do cable do teleférico que iba desde aquí hasta entre dous túneles, no de Correchouso. E este é o de Toro, o cable de Toro, que era moi grande. Madre mía. Que quedan estes restos, quedan os piares, sobre todo do lado máis baixo que do lado máis baixo quedan os piares altísimos,
e do lado máis alto queda este outro. Aquí vivía unha familia que era encargada de manexar o cable, unha familia que vivía cos fillos ali e todo nesta zona. O resto, por exemplo, estes cables desmontáronse, despois da Guerra Civil desmontáronse e construíuse outra infraestructura que sustituía o cable para o acceso dos materiais, non? E no leito, cando desmontaron os cables, que aquí vedes unha das fotos, cando desmontaron os cables encontramos no leito do río Cabras este trozo de rodamento dun dos cables, que a mí me encanta, é unha peza que, se non sabes o que é, non che dicen nada, non? Pero, bueno, este é o segundo cable que levaba os materiais ao corno, e este, como podía ser, non? Mais ou menos, non? Un cable como os que hai moitos por aí nas zonas alpinas. E, cando se desmontou o cable, despois de recomenzar as obras despois da Guerra Civil, construíuse outra infraestructura que é impresionante, que é o que se chama a pista ali chamase o Marroquí, simplemente, e moita xente pensa que é un marroquí que na construí, pero en realidad foi un enxeñeiro que era Augusto Marroquín, e os carrilanos quedaronlle como marroquí. É unha pista que sustituiu o cable e que vai paralela aos túneles, porque ali o ferrocarril nunca está a simple vista, que vai paralela aos túneles e era para dar servicio de materiais e de obreros e tal ás distintas bocas dos túneles que había por ali. É unha pista que sí que é moi utilizada hoxe en día porque é un paraxe espectacular, a pista está en boas condicións, en realidad parece un castelo medieval, e é coñecida por bastante xente, ainda que últimamente en algún tramo está un pouco deteriorada e non se pode pasar máis que andando, pero é unha paraxe impresionante. Aquí poño este o cañón este desde Toro, xa vedes que é impresionante, e unha foto que non me acordo de quen copiei, que non é miña, desde logo, a pista do Marroquí, a ruta da epopea e a traxedia das xentes que tiveron que construir nun dos pasos de montaña máis difíciles de España unha vía do ferrocarril repleta de túneles polos desfiladeiros do sur do Macizo Central. Vital e singular como poucos itinerarios. Este é un itinerario cultural. É dicir, é natural porque non está interpretado todo o que estou contando, pero que debería serlo. E, termino bastante ben, porque esta é a nova materialidade do AVE. É dicir, o primeiro viaducto que se construye é enorme, que é este de aquí, ao lado cerca da estación de Ceredero, é un viaduto enorme, pero é único. E por detrás vemos, se vos fixades, as escombreiras, os terrapléns do trazado do antigo ferrocarril, non? Esta vía ainda non entrou en funcionamento, pero vai a quedar aquí unha zona natural impresionante que vai a quedar abandonada porque o AVE vai a máis profundidade, vai por debaixo do antigo ferrocarril. E logo, estas montañiñas de escombros que non se están deixando, que algunha xente confunde con castros. E nada máis. Moitas grazas, Nieves. A seguir, para concluir esta quenda, temos o relatorio de don Alberto Blanco Casal, que chamamos o estrado. Ben, don Alberto Blanco Casal, profesor de ensino medio, enxeñeiro, ademais escritor, colaborador en prensa, investigador, por tanto, unha persoa cunha actividade polifacética, que ademais de colaborar en diversos medios en papel e digitais, foi no seu momento director xeral de Montes da Xunta de Galicia entre o 2005 e 2009. Non é a primeira vez que colabora co Museo da Cultura Galega. Tense interesado por diversos temas, tamén, por exemplo, os usos do monte, a paisaxe, pero tamén, entre eles, a historia presente do ferrocarril. Froito diso, aparte de algunhas novelas, mesmo das súas propias memorias publicadas por Edicións Xerais, froito diso foi tamén a súa traballo de investigación do que supoño, aparte, se basea o seu relatorio sobre o conflito de intereses
no trazado do Camiño de Ferro de Zamora a Ourense, tema o que tamén lle ten adicado outras publicacións. Sen máis, cando que... Moitas grazas. Eu vou a conectar esta intervención pois coa intervención anterior do profesor Veiga, na medida en que hai puntos de conexión directos e indirectos entre esa intervención e o que eu vou a dicir en relación coa entrada sur a Galicia e tamén, de alguma maneira, coa última intervención tamén de Nieves. Non? Ben, esta intervención ten a raíz nunha investigación que realicei xa hai uns anos e que foi publicada pola Deputación de Ourense e que tiña o epicentro pois en Verín, na comarca de Monterrei, porque ali sempre hubo un gran debate en si o ferrocarril tiña que pasar pois polas zonas habitadas do sur, as máis desenvolvidas da provincia de Ourense, ou pasar pola montaña onde había pois prácticamente un ermo e con moi poucos zonas e núcleos que tuvesen, digamos, que xustificasen unha obra destas características. Ben, conectando tamén con algunha das cuestións que decía o profesor Veiga, é evidente que a Galiza do século XIX, igual que no resto do Estado español, prodúcese a construción do Estado liberal, fortemente centralista. Galicia é unha Galicia desarticulada, evidentemente onde non hai unha visión de país, porque tampouco hai un centro institucional que poida focalizar esa visión de país, pero sí había iniciativas, non? En distintas zonas do país, iniciativas importantes e visións sobre como tiñan que ser as comunicacións e especificamente como debían ser as comunicacións por ferrocarril. Non? Ben, eu vou a centrar aquí algúns aspectos desta dialéctica entre a comunicación norte e a sur, en base a unha serie de cuestións como o deseño ferroviario, cal é a orixe deste deseño ferroviario, a orografía galega da que se falou aquí, que é realmente complicada desde o punto de vista da enxeñaría, e tamén as contradicións, non, que xa se fixeron referencia aquí entre o norte e o sur de Galicia, os intereses estratégicos da Compañía Norte e as visións alternativas das comunicacións ferroviarias. Non? Este primeiro mapa que sitúa aquí danos unha idea temporal destas dúas alternativas. A alternativa norte, inaugurada no ano 83, que comunica, digamos, a meseta con Galicia de forma xa completa a través de León, Monforte, Lugo a Coruña, e a conexión sur que ven desde Medina do Campo, Zamora, Ourense. Non? Esta diferencia entre as dúas alternativas, non? A primeira inaugurada no 83 e a outra no 57, si solamente nos referimos á conexión de Zamora con Ourense, pois son 74 anos de diferencia, e indicaría pois, que hai algún tipo de razón de xustificación ou de dificultades infranqueables como para xustificar esa diferencia entre unha entrada e a outra entrada. Non? Aínda que isto poida parecer unha voutade, non? Porque parece que se afastaría bastante dun problema local ou certamente local ou xeográficamente moi determinado a ir a este mapa de Europa, non? Porque as cousas nunca ocurren porque sí, senón que hai razóns de largo alcance moitas veces que xustifican despois que ocurran acontecementos no plano local pois dunhas características determinadas como a que ocurriu o acceso sur a Galicia. E é que as orixes dos primeiros deseños de ferrocarril hai que situálos no caso europeo, no caso continental, aínda que evidentemente os inicios aparecen, como se dixo aquí, pois na línea Manchester-Liverpool. É evidente que na parte continental un grupo que tuvo unha enorme influencia sobre o deseño do ferrocarril europeo, especialmente o francés, pero tamén o belga,
belga foi, evidentemente, a corriente dos socialistas utópicos vinculados a Saint-Simon e, especialmente, un individuo que era Michel Chevalier, que fixo, pois, obviamente, non só un deseño a nivel de Europa de carácter estratégico e de forma xenérica, donde entendía o que el denominou o sistema mediterráneo que publicou no xornal dos socialistas utópicos franceses, que era El Globo, pois o que diseñou fixe un deseño de comunicacións terrestres, fluviais, marítimas e por ferrocarril. E incluso se estendeu con algún detalle pois, na Península Ibérica. No? E iso que eu teño aí, que recollín pois, deste periódico O Globo, pois é máis ou menos o que os socialistas utópicos pois, entendían que debía ser a distribución de comunicacións pois, na Península Ibérica, donde focalizaban Barcelona como núcleo central, si ben a entrada dos ferrocarriles situaban pola zona de Irún. Curiosamente, este mapa que está aquí, logo veremos que vai a ter certas similitudes cos primeiros plans de ferrocarril que se diseñaron en Europa e tamén en relación con isto que nos chamamos o acceso sur a Galicia, onde aí queda totalmente esquecido, pero que logo veremos máis adiante que, lóxicamente, ese esquecemento, pois, obviamente, ten que ver pois coa pouca importancia que tiña Galicia naquela época e si, pois, coa importancia dos núcleos mineiros e comerciais que existían en ese momento na Península Ibérica e que están sinalados máis ou menos neses puntos de carácter xenérico, non? É importante outra cuestión relacionada con este deseño dos socialistas utópicos e de Michel Chevalier, non? Un personaxe moi interesante, un ilustrado francés, moi vinculado pois, ao Segundo Imperio francés, e que non se trata solamente dun deseño dunha secta política minoritaria e intrascendente, senón que está ligada ao gran capital bancario francés, especialmente aos Pereire, uns capitalistas financeiros vinculados á Casa Rothschild, que non é a casa máis importante, por suposto, de Europa naquela altura, e estes eran os seus empregados e eran persoas moi vinculadas ao socialismo utópico e, obviamente, de alguna maneira, os socialistas utópicos eran os ideólogos do desenvolvemento económico que propuñan os Pereire, que estaba basado fundamentalmente nos ferrocarriles e en outro tipo de comunicacións. Primeiro en Francia, pero eles tamén tiñan intereses no resto de Europa, especialmente tamén no Estado español. E aí eu presento, 91 anos despois, no ano 23, pois unha serie de líneas importantes vinculadas a dúas grandes compañías de ferrocarriles, a primeira Norte, que é a liña grosa, Chea, da parte do norte, que son os ferrocarriles de Pereire, e as líneas discontinuas que se corresponden a MZA, que é a compañía do Rothschild. E as dúas grandes compañías que dominaban o ferrocarril no Estado español eran dúas compañías francesas que dominaban prácticamente pois, en torno ao 70% das líneas férreas e da mesma maneira pois, absorbían pois, en torno ao 70% das subvencións do Estado español nesa época. Bueno, índonos xa camiñando moito máis rápido para ver como isto influye neste deseño que hai na Península Ibérica no Estado español, vemos que aquí temos abaixo o mapa dos socialistas utópicos e os outros mapas son do bienio liberal no ano 54 a primeira proposta das Cortes Constituintes, aparece aí un deseño que ten moitas similitudes co deseño sansimoniano e o que ten tamén en común co sansimoniano é que Galicia aparece aí dunha forma indeterminada, de tal maneira que aparece un ferrocarril a la costa gallega sin especificar, non se sabe se de logo a Coruña non vai, a Vigo tampouco, pasa polo medio de Santiago máis ou menos, e vai non se sabe a Costa da Morte, aí unha cousa moi rara, non? E despois, o ano seguinte, Sagasta, que xa está en activo e está, pois, obviamente, destinado, bueno, en ese momento é un político importante xa do punto de vista do que é a política liberal no Estado español, sin embargo, el concreta nunha concreción que fai do plano anterior, do mapa anterior, concreta, digamos, a súa chegada a través de Valladolid a Vigo, non?
Esta é a concreción, unha das concrecións máis específicas que hai en canto a esa línea do ferrocarril. É unha línea claramente sur, encaixa con outras líneas como a línea de Eduardo Chao, que era o Bavi, non? Que era Vigo, Valladolid, Barcelona, e evidentemente Sagasta, que é coetáneo de Eduardo Chao, federalista, unha persona obviamente vinculada de alguna maneira aos fomentadores en Vigo, que teñen unha visión para sacar os produtos de Vigo dunha forma determinada, pois, lóxicamente, el, de alguna maneira, faise eco e intenta levar adiante un proxecto que logo non ten éxito, non? E a consecuencia de todo isto é que evidentemente, os avatares históricos o que fan é que no ano 26 haya un desenvolvemento desas líneas principales e secundarias, pero que esa línea de puntos que está aí, especialmente a primeira parte, que é a línea entre Zamora e Ourense, uso siga totalmente abandonado, non? Esta consecuencia, evidentemente, pois é moi significativa e, lóxicamente, habría que entonces entender que é o que ocorre aquí, non? Entón, hai que ter en conta que hasta o ano 1894, hai un sobrepercorrido, non? Para chegar á meseta do orden de 170 kilómetros, pero que desde o 94 hasta o 57 o percorrido sigue sendo excesivo de 100 kilómetros, é dicir, que hai unha situación moi complicada. O máis normal sería que, a pesar das dificultades que obviamente ten a construción do ferrocarril, pero que a construción do ferrocarril ten dificultades non solamente na entrada a Galicia, ten moitas máis dificultades, ou polo menos similares á chegada a Asturias. E xa non digamos en outras zonas de Europa altamente montañosas como Austria ou Suiza, onde eso é enormemente complicado. Para o gran capital, para as empresas e as compañías ferroviarias, evidentemente hai técnicas que se poden solventar, pode resultar máis caro ou non, pero é evidente que cando aquí hai unha línea máis ou menos reta polo sur que aforra bastantes kilómetros, habría que pescudar cal é a razón de que esa línea non se verificase hasta prácticamente na mitad do século XX, 100 anos despois de iniciarse, digamos, de constituirse a empresa MZV, é dicir, Medina del Campo, Zamora, Ourense, Vigo, que no 1864, pois entende que esa é a opción máis racional, non? Ben, aquí fago unha secuencia para darnos conta de como evoluciona a opción, a entrada norte e a entrada sur. No 1865, digamos que está nunha situación de empate técnico, as vías chegan hasta León e Zamora, eso sigue evolucionando a partir dese ano, no 870, xa se empeza a crecer as comunicacións a partir de León en dirección a Astorga, e empezan a facer algunhas líneas interiores de Galicia, incluso das concesións que ten MZV, empezan a facer líneas da zona digamos, do tramo Ourense-Vigo. E no ano 83 consíguese a comunicación coa Coruña, é dicir, da meseta, e tamén se consigue no 81 xa a conexión Ourense-Vigo, e inmediatamente no 85 consíguese a conexión de Monforte-Ourense. Desa maneira, obviamente, o que vemos aí é que a opción norte primixenia tamén se convirte con esa bifurcación en Monforte de Lemos nunha parte da conexión sur, non? Sin ser a conexión sur propiamente dita. Pero, evidentemente, isto ten a súa explicación en este mapa que poño aí para, digamos, explicar un pouco este tipo de conexión. O que vemos aí en vermello son as conexións fundamentalmente da Compañía Norte, a Compañía dos Ferrocarriles do Norte vinculado aos Pereire, a este antigo socialista utópico que promociona a Compañía do Norte. Bueno, xa non vive el, senón son o irmão e algúns parentes, que teñen controlada prácticamente a opción norte, ten controlado todos os accesos prácticamente a Galicia e queda encaixonado entre Medina e Zamora, está a línea que ten vixente a compañía MZV e que forma parte da conexión sur. E, ao mesmo tempo,
está encaixonada tamén nesta outra zona, que tamén ten MZV, de tal maneira que MZV queda prácticamente á merced desta liña do norte. Bueno, isto non é ningunha cousa descoñecida. É dicir, desde o principio, a compañía MZV, que é unha compañía de orixe valenciana, nos seus inicios, cando se constituye, obviamente é unha compañía pequena, opta a pequenas líneas de carácter secundario e aquí neste caso está moi relacionada nos seus orixes coa Compañía do Norte. É dicir, a Compañía do Norte é a que lle facilita que poida transitar e poida mover, digamos, viaxeiros e mercadorías a través das súas líneas que están claramente metidas no medio das líneas norte. Pero a Compañía Norte, evidentemente, non fai isto de forma altruista, non lle deixa a MZV facer o seu negocio de forma desinteresada. A Compañía Norte, desde o primeiro momento, incluso desde xa os anos 50, mediados do século XIX, está moi interesada en adquirir todas as vías que, de forma que constituyen os ferrocarriles secundarios ou de menos importancia, pero que están alrededor das súas líneas principales. E así vai adquirindo unha serie de líneas como a que se fixo referencia da Asturias Galiza León, que é unha compañía que vai adquirir, primeiro controla e despois absorbe directamente a Compañía do Norte, e outras líneas como a de Plasencia, Astorga, Plasencia, Zamora, Astorga, que tamén controla e que está vinculada a outra línea que acaba absorbendo. E quedalle no medio MZV, que evidentemente resístese a ese tipo de absorción. Nunha época determinada, en torno ao 1890 aproximadamente, hai intentos de absorción e chegase a un acordo un pouco anterior, no ano 1880. Xa no ano 10 anos antes hai unha intentona de chegar a un acordo de absorción ou colaboración estreita con MZV e unha parte do Consello de Administración de MZV, xa en mans dos cataláns, que se fixera xa con esta empresa, con esta compañía, pois accede a facer o pacto. Pero unha parte minoritaria dese Consello non está de acordo, convoca unha xunta de accionistas e perde. O Consello de Administración perde esa opción e néganse en redondo a facer esta fusión, pensando que eles creen que é viable a empresa e, de feito, a empresa sobrevive. É un caso, como diríamos agora, de resiliencia, non? É unha empresa que incluso sobrevive á propia Compañía Norte como construtora ferroviaria que acaba construindo pois o último tramo na época de Franco, aínda que xa non como compañía ferroviaria porque están nacionalizadas. Pero a realidade é que a razón de que non se poida construir esa outra opción é simplemente porque MZV resiste, ten suficientes apoios e o que fai Norte é vingarse desde o punto de vista comercial, pois facéndolle a vida imposible. Primeiro, pois, o construir o tramo de Plasencia a Astorga, aí xa lle fastidia un 30% de acordo cos datos que eu manexo, lle fastidia un 30%, digamos, do seu negocio. E esa situación se vai complicando de tal maneira que a conclusión final de toda esta estrategia é que non se dá feito esa última opción. Ben, esta situación que se dá en ese caso é denunciado, porque isto se prolonga durante décadas, é dicir, que estamos a Vía Sur, que é unha vía demandada por unha gran parte dos fomentadores cataláns que están en Vigo e da industria conserveira de Salazón, que demanda unha comunicación rápida coa Meseta e co Mediterráneo, pois obviamente iso se vai dilatando, hai moitísimas manobras que sería largo de explicar en esta intervención, e que chega a
denunciar Castelao nas Cortes da República no ano 33, xa estamos indo moito máis pa diante, pois precisamente denunciando de forma directa a Compañía Norte porque está utilizando, digamos, as súas influencias políticas na Corte e no goberno español para evitar que se poida construir esa opción sur, non? Porque non lla deixa construir prácticamente a MZV porque está aferrollada. A razón de toda esta conexión, de todo este conflito está en que Norte tamén controla, digamos, a opción de comunicación entre Monforte e Ourense. Esa conexión que favorece aparentemente tamén a MZV, o que son as súas líneas entre Ourense e Vigo, evidentemente é nunha primeira maniobra de absorción para intentar captar os accionistas. Norte cédelle esa concesión a MZV, pero evidentemente sin que chega a ser, digamos, a que ter o control total. Cando realmente xa ao final non chegan a ningún acordo e se desfalla esa entente entre un sector do Consello de Administración e a Compañía Norte, entonces eso se produce, xa deixa prácticamente abandonado toda esa situación, é dicir, se produce pois a dilatación hasta a época posterior á Guerra Civil. Ben, índonos rapidamente ás opcións alternativas da opción sur, das distintas opcións sur, hai unha opción que é moi importante, inda que hai outras propostas. Hai esa opción que fixen antes referencia, que é un proxecto pioneiro de Eduardo Chao, do ano 52, que el propón a comunicación esa de Vigo-Valladolid, e que, evidentemente, tamén aí está xa a Compañía Norte nesa época pois facendo cabildeo pois coa Diputación de Pontevedra e a Diputación de Ourense e invalida, nesa época, pois que ese proxecto poida chegar a bon porto, non? Esa é unha das opcións que se producen, das primeiras opcións que se producen en Galicia para a comunicación do sur de Galicia coa meseta. E pois hai outra opción importante, outro proxecto, que é un proxecto vinculado aos ferrocarriles estratégicos e complementarios e económicos, que son os de vía estreita, e aí hai un proxecto de final do século XIX que precisamente se fai con el un propietario berinense, Gallego Bazal, que en coordinación, en colaboración con un enxeñeiro madrileño, Fernando Govantes, pois construyen, o sea, se fan coa concesión e elaboran un proxecto de comunicación de vía estreita que pasa precisamente por Laza, por esa zona que antes falaba Nieves, e que seguiría hacia a Puebla de Sanabria e hacia Castela, e comunicaría tamén, baixaría a Verín e comunicaría co norte de Portugal. Esta con un tren de vía estreita que xa existe tamén no norte de Portugal e que pasa por Chaves. Este proxecto convive paralelamente co proxecto de MZV, obviamente, inicialmente ten o apoio a principio do século XX, incluso do propio goberno, ten apoio dos militares, porque consideran un ferrocarril importante para comunicacións militares e o servicio militar digamos, no que é envolvente con Portugal, pero conforme van pasando os anos, porque isto se vai alongando durante décadas, pois, evidentemente, ao chegar xa a ditadura de Primo de Rivera, eso decae cando definitivamente se apoia de forma clara a construción do ferrocarril entre Zamora e entre Ourense. E convivindo con esta alternativa, é cando xurde unha alternativa específica que eu creo que ten unha gran relevancia desde o punto de vista de visión do país. É certo que é unha visión focalizada e localizada no sur de Galicia e fundamentalmente tamén seguindo un pouco as pautas de Eduardo Chao, pois un pouco dos fomentadores cataláns en Vigo, que necesitan, pois, obviamente, a colocación dos seus produtos co Mediterráneo este proxecto que se desenvolve como un proxecto alternativo ao que propón MZV
e o que propón o goberno español naquel momento, pois é un proxecto de comunicacións do sur de Galicia co resto do Estado e tamén co norte de Portugal, e que ten a ventaxa de que pasaría polas zonas máis habitadas do sur de Galicia, non? Entre elas, obviamente, Xinzo de Limia, Verín, etc. Esta era unha proposta que recollía un pouco as ideas de Eduardo Chao e que defendeu parellamente coa proposta que estaba defendendo en aquel momento o enxeñeiro Cantero, que é o que fixo o proxecto de MZV desde o ano 1912 e que finalmente se aproba no ano 28. Non? Entonces, esa proposta, que era unha proposta que non tiña unha visión localista, aínda que este home era de Verín e entendía que tiña que pasar polo sur de Galicia e, obviamente, pola súa terra, por razóns de tipo estratégico e económico, é unha visión que vai máis alá do localista. Como vemos aí, poño ese plano, é un plano que ten que ver con todo o norte de España. Non solamente é unha visión localista, senón que é unha visión estratégica desde o punto de vista dos intereses do sur de Galicia e de Galicia no seu conxunto. Obviamente, loitou, fixose unha comisión pro variante, fixéronse xuntanzas e apoios incluso en Burgos, en Vigo inicialmente tuvo un apoio importante, pero despois os manexos de MZV, obviamente vinculado, MZV é unha empresa inicialmente unha compañía catalana, e, obviamente, ten suficientes recursos desde o punto de vista financeiro como para convencer aos cataláns vigueses de que esa opción é unha opción que dilataría moitísimo a conexión co sur e que era necesario aproveitar que o goberno iba a apoiar e financiar ou dar subvencións suficientes a esa conexión sur de Zamora a Ourense. Por lo tanto, iso tamén decae finalmente a pesar de que hubo distintos estudios, incluso hubo unha morte tráxica que dou lugar a que recentemente se fixese unha obra de teatro sobre esa situación, que é o caso do enxeñeiro Fernández España, que morre nun accidente nesa zona, precisamente facendo o estudio alternativo da viabilidade desta alternativa de Luís André, que é o que a proposta esta que acabo de sinalar. O Ministerio de Fomento encarga a MZV que faga unha valoración comparativa e, obviamente, se a MZV é a que vai a facer, a que ten feito o traxecto e aprobado o seu proxecto estratégico para o sur de Galicia e a conexión entre Zamora e Ourense, non iba a darlle a razón, obviamente, o estudio de Luís André. E aínda, obviamente, é moi interesante, iso que desenvolvo un pouco no libro, os comentarios internos do propio Ministerio de Fomento, onde se ve que hai un lobby clarísimo por parte das grandes compañías e que, de alguna maneira, de ninguna maneira, se iba a aceptar propostas alternativas que non tuvesen un rango político ou un rango financiero suficientemente forte. E isto leva a que se produzca unha negociación incluso internacional entre a Comisión pro Variante pide axuda ao goberno portugués, daquela gobernado polo general Carmona, no Estado español quen gobernaba era Primo de Rivera, e fíxose unha serie de xestións, conseguiuse o apoio portugués, pero realmente, finalmente, Primo de Rivera responde que eso ten gravísimas dificultades técnicas e que non é posible esa opción sur. É curioso o das, dificultades técnicas cando acabamos de ver as fotografías da zona norte, da zona do macizo ourensán, con ese enormes túneles e obras que hubo que facer donde realmente habría o propio Luís André nunha memoria económica establece que esas diferencias iban a favor do opción sur. Bueno, isto é remato, xa me pasei de tempo, decir que na comarca de Monterrey, cando se estudiou o tema do AVE, que se falaba, que o AVE é un medio de comunicación estratégico de grandes distancias, pois que o importante non era por onde pasaba, senón que fose o máis rápido posible. Claro, hai moitas visións sobre o que deben ser as comunicacións por ferrocarril. Eu creo que
evidentemente, eu creo que hai que conxeniar, non? O que é a rapidez pois coa conexión daqueles núcleos máis importantes que ten o país. E, evidentemente, nos fixemos desde o Concello de Verín unha proposta con un enxeñeiro de camiños, Fernando Nebot, que estudiou de forma profesional a alternativa que tiña o Ministerio de Fomento xa actual, en canto a AVE, e unha proposta sur donde nos entendíamos que tiña que haber unha proposta que fose máis popular, garantizando as características técnicas da alta velocidade que puidese servir tamén ao sur de Ourense e dinamizar esta zona. E, evidentemente, como non podía ser de outra maneira, desgraciadamente, eso recibiu o rexeitamento por parte do goberno de Zapatero e aí acabou toda a cuestión. E aí remata a miña intervención en relación con esta opción sur, que foi unha opción que inaugurou Franco, como xa se dixo antes, no ano 57, debido precisamente ás múltiples obstruccións, zancadillas que recibiu unha empresa pequena, primeiro MZV, e outras múltiples iniciativas, obviamente carentes de sustentación financiera e de apoio político suficiente, que botou lugar a esta forma de conexión que temos na nosa terra. Moitas grazas. Moitas grazas, Alberto, moitas grazas a todos os relatores e relatoras por suxeitar en seu tempo establecido. Grazas ao cal podemos ter agora uns 20 minutos de debate, máis ou menos. O profesor Veiga tivo que ausentarse porque ten aulas en Lugo ás 4 e non pode ir en tren, pero están presentes tanto Nieves como Francisco como Alberto. Poden sentar aquí todos. Creo que técnicamente posible, ¿no? Por normas COVID. Sí, pero, por favor, Francisco, Nieves e Alberto, vinde a mesa. Así que, sí, sí. Espera. Estoy ahí. Pantalla. Ben, algúna comentario, por favor? Bueno, hola, bons días. Primero, estou disfrutando muchísimas gracias a todos os que estáis a participar, que realmente como que nos gusta e amamos os ferrocarriles, a mellor cousa que unha ración ferroviaria histórica como esta. Bueno, quería falar de varias cousas, en principio con o meu amigo Juanjo Laizola, que fixo unha magnífica intervención, como sempre, que é un maestro. Hai dúas cousas que quixera como anécdota. A primeira é o tema do comentario que fixo nun momento dado entre por que o Ministerio de Cultura non apoia precisamente proxectos ferroviarios. Eu penso que foi unha teima que loitamos moito estando en Madrid e é famoso 1%. Non entendíamos como había un 1% e non pudera dedicarse ese 1% de ferrocarriles, carreteras, estradas e aeroportos precisamente a materia ferroviaria, como é caso dos museos do ferrocarril. Penso que loitamos moitísimo no Ministerio de Fomento naquela época, conseguimos que se aumentara de 1% a 1,5%, o cual foi moi importante, e tamén se conseguiu que, por fin, o Ministerio de Cultura, porque os cartos os recaudaba o Ministerio de Fomento, pero pasaba ao Ministerio de Cultura, e o Ministerio de Cultura é que, de algún xeito, repartía eses cartos, non? Pois conseguimos que, por fin, eses cartos tamén estuveran incluídos, como non podía ser de outra maneira, a proxectos propios do ferrocarril, como os que podía ser Adif e máis. E outra anécdota importante que ten referencia entre Galicia e Azpeitia é que moi preto daqui, en Ordes Pontraga, se fixo unha escola taller porque a estación de Ordes Pontraga é, de algún xeito, unha réplica da estación de Azpeitia. En aqueles tempos, estou falando fai uns 13, 14 anos, o Concello de Ordes Pontraga, con a axuda das institucións, fixo unha escola taller na bella estación de Ordes Pontraga e daba gusto velos como había empregados, moitos deles de paro, que facían esos obradoiros de emprego, e conseguimos facer
que desde o propio alcalde hasta os 56 empregados e monitores que estaban a traballar na estación de Ordes Pontraga puderan ir a Azpeitia, ver esa, precisamente, estación madre, e o propio Juanjo Leizola los deleitou con viaxe en tren de vapor e de algún xeito superon realmente o que é o valor da protección do patrimonio. Despois, por outra parte, o profesor Veiga me gustaría facilitarlle un traballo feito pola banda de música de Betanzos sobre a chegada do tren do ferrocarril. Incluso teño a partitura. Eu descoñezo se ten ese traballo porque vexo que ten bastante tarefa de tipo musical e me gustaría que pudera ter esa partitura e ese CD con a chegada do tren que realmente cando se celebrou o 125 aniversario de Betanzos Ferrol, que por certo trouxemos o tren de la Fresa, pois a banda de música de Betanzos e a de Puente de Eume fixo unha exhibición. Despois quería falar con meu amigo Paco Boluda. Quero decir que é un referente para todos. Eu coñezo a Paco de casi máis de 35 anos, empezou na Asociación de Santiago, estuvo na Asociación de Ourense, despois creou a Asociación da Foula Carrileros, e quero dicir que é un referente para nós, precisamente porque, sin ter ninguna relación co eido do ferrocarril, apostou máis que ninguén precisamente para a recuperación de patrimonio. E quero poder poñer dous exemplos, por decir moitos. Primeiro, fixo unhas ilustraciones espectaculares. Segundo, fixo un museo con o seu equipo e con a súa xente, o Museo da Foula con un circuito de vapor vivo, que é un referente. E o terceiro, que é moi importante, que me gustaría saber que se o Consello da Cultura Galega ten todos os exemplares, que son os exemplares que se llaman cadernos ferroviarios. É algo impresionante. Eu non vi cosa igual como xente como Paco Boluda e con moi poca xente e con pocos medios foi quen de facer eses cadernos ferroviarios, creo que se chegou a perto de 30, non? A cantos te gaches? Sobre 30, máis ou menos. Bueno, me gustaría que todo o mundo que ten gusto por o ferrocarril, que tiveran esos cadernos, son os cadernos moi ben documentados, moi ben ilustrados, e realmente quero agradecer aquí públicamente que unha asociación modesta e con poucos medios foi quen de querer e poder e facer precisamente ese traballo espectacular que me gustaría que o Consello da Cultura Galega tivera todos os exemplares e aqueles que son estudiosos ou enamorados do ferrocarril e da súa historia puderan ter, porque ademais non solamente fala do ferrocarril en Galicia, sino fala dos ferrocarriles do norte de Portugal, dos retretes, de todo. E son realmente unha labora que, Paco, estaremos eternamente agradecidos se non sabes o valor que tes como persoa emprendedora e realmente loitadora e, de alguma maneira, reflexando nos traballos que están aí. Aí están para todas as generacións futuras. Moitas gracias. Gracias por as túas palabras, Avellán. A ver, para unha cosa, basta que estés con amigos aquí, con 50 máis de xente conocida de toda a vida da afición ferroviaria e tal, pero a veces tamén hai problemas personais e tal que che trastocan moitas cousas, non? Entón, pois, os que digan disculpas. E o que comentas, creo que o que falaba antes de que para min era moi importante a recuperación histórica de Galicia, porque daba moita rabia cando se falaba normalmente do ferrocarril, que se fala do ferrocarril andaluz, mogollón de información de fotos, o ferrocarril catalán, o ferrocarril de Castela, e aquí parecía que non había información. Entón, era unha cousa de sacar o que comentaba antes, que é moi importante que as asociacións que están máis en contacto ca xente se metan en proxectos de divulgación, que chega a xente, o sea, a nivel de revistas, a nivel de visitas. Que decía antes, dos cuadernos de historia e arqueoloxía ferroviaria foi eso, plasmar unha publicación toda a información que íbamos recibindo, que íbamos investigando. Entón, para que chegara ao público e que estivera a disposición de todo aquel que quixera. Parece que unha das razóns fundamentais das asociacións de amigos de ferrocarril non é precisamente, pois ir o grupo de amigos a divertirse co ferrocarril, pois estaba fan, senón buscar a maneira e os resortes de que esa afición se transforme en unha pasión, que na pasión chega a xente que a xente se vexe
como reflexada en esa emoción e perciba moito mellor o cariño por o ferrocarril. Realmente é iso, que non é nada especial. Toda a xente nas asociacións tende a facer algo útil nese sentido, que se diferencia un pouco as asociacións de amigos do ferrocarril de outro tipo de asociacións precisamente por esa utilidade social que buscan os socios de facer cousas para a comunidade, algo que a eles lle gusta, pero que sea algo útil. Ao final termina sendo moi útil. A pena é que moitas veces moitos proxectos que a veces tenden a ser algo ambiciosos, por esa ambición non chegan a un final bo e quedan por o camiño. Pero eu creo que verase co tempo o traballo das asociacións, a nivel do ferrocarril, vaise valorar cando xa non haxa esas asociacións. E cando nos falta algo é cando valoramos. Que eu comentaba antes que o problema, creo que o percibo eu, é ese cambio xeracional e aí vai haber unha fractura grande. Non, pois, o que é decir, seguir traballando con ilusión mentre se poda, pero, que digo, que entón se ten que pôr en valor o traballo todo que se está facendo, que se fixo por parte das asociacións, a nivel de recuperación de material, de museística, que decía, non museos, pero sí coleccións, salvouse moito material, precisamente por esa labor, a veces anónima, de buscar cosas, de arranxalas e de terlas con un cariño especial. Bueno, temos polo de agora dúas preguntas, tres preguntas, entón diría que as agrupamos, se lles parece ben. Primeiro María Xosé, porteiro, despois Raúl e despois Vostede. Non sei, como tiven que sair por razóns allás a miña vontade, o que vou preguntar, o mellor xa foi respondido, se así pido disculpas. En todo caso, ten a ver coa intervención do profesor Blanco Casal, na medida en que fai fincapé e explica como se financian estas grandes infraestructuras, non? Con capital privado, basicamente, que significa iso no contexto mundial neste momento. E en alguna medida vemos que desde o de Wines no ano 37 hasta o 48, en que se inaugura a auténtica primeira liña en territorio peninsular Barcelona-Mataró, pasa moi pouco tempo e digamos que España, sin facer grandes esforzos, primeiro con a axuda americana, logo con a axuda británica, se coloca no clube, non, das potencias mundiais que teñen ferrocarril, non? Imperio Británico, Reino Unido, Francia, Alemania e España. Entón, eses trazados que nos explicaches, que efectivamente foron variando, sempre é interesante recordar a Eduardo Chao, eu agradezo especialmente, unha figura a recuperar moito máis aínda na nosa historia. Que estaba a pasar en Portugal? Porque, é dicir, nós somos territorialmente unha península. Entón, se hai interese, evidentemente, económico, lóxicamente, por facer deste territorio un territorio conectado, sobre todo por mar, basicamente, que está pasando en Portugal? En que medida ou por que hai esa estrategia en España? E eu, personalmente, non sei que pasaba nese outro trozo de territorio peninsular que tiña o mesmo interese estratégico, penso eu, tanto ou máis pola súa fachada marítima, non? E nada, esa era a miña pregunta. Moitas gracias. Profesor Raúl Soutelo, despois contestades. De acordo. Hola, bo día. Tiña unha pregunta para Alberto Blanco ou para Nieves Amado. Seguro que é sinxelo, pero eu quería ter a certeza. Por que finalmente se construe a liña pola montaña e non esa liña polo sur? O seu intuito que ten algo que ver con esas subvencións, etc., pero, por favor, acláreno. E logo, a segunda pregunta sería en torno a toda esa memoria oral e documental do proceso de construcción desta liña ferroviaria. Todo o que ten que ver coas lembranzas dos ferroilanos, coas fotos, cos documentos que haxa, co asociacionismo, coas condicións de traballo. Hai algún proxecto, algún estudoso que estén recuperando todo iso? Esa era a segunda pregunta. E logo, bueno, isto xa máis, un pouco máis informal, eu quero darlle parabéns
e a Asociación de Carrileiros de Ourense, aquí representada por Boluda, e isto como pai de dúas mociñas bastante inquedas que cada vez que as levo a Ourense póñenme como condición que temos que ir a San Francisco a disfrutar das actividades que ali ofrecen e, claro, a alternativa é o Museo de Monforte. Así que moitas gracias, porque gracias a vostedes levo a Ourense máis contento. Moi ben, moitas gracias. Ali había outra que le llamo aí cada vez que vai a Ourense. Buenos días a todos. Soy Ramón Lechuga, vengo de La Coruña y voy a hablar de lo que me concierne a mí, el tranvía. Un tranvía que empezó funcionando muy bien, era un espectáculo, tenía muchísimos visitantes y de pronto pasó a ser víctima del virus que hoy en día tantas cosas se echa a perder, que es la política. Por intereses políticos de un lado y de otro, al final el tranvía está desapareciendo un día sí y otro también. Cuando no levantan la catenaria, tapan los raíles. Y si un gobierno que ve que hay alguna deficiencia, en vez de mejorar las instalaciones, las hunde, ¿hasta qué punto se podría denunciar esto como un atentado a un tema cultural, como es un transporte público que ni mucho menos va a dar beneficios económicos, pero tampoco lo da un museo de Bellas Artes? Con lo cual debería de tener algún tipo de respaldo del Gobierno Central de Galicia para que pudiera subsistir este tipo de transporte. Gracias. Moi ben. Con respecto á pregunta de María Xosé, respecto a Portugal, eu non coñezo polo miúdo a cuestión portuguesa en canto ao ferrocarril. O que sí podemos decir é que a estrategia de comunicación con Porto tiña lógica polo comercio vitivinícola, non? En relación cos británicos, co Imperio Británico, e tamén, obviamente, a conexión con Lisboa polo tema do Imperio Portugués, non? É dicir, transatlántico. Eu creo que o que si retomou Luís André, este erudito verilés que estaba de profesor en Madrid, e que estudiou, incluso foi becado polo goberno en Europa para estudiar as comunicacións europeas, entendía que a comunicación co norte de Portugal, con Porto, chegando hasta Porto, o que as comunicacións lóxicas coa parte norte de Portugal, que tiña digamos, unha base estratégica forte na medida en que iso permitiría crear unha rexión de desenvolvemento económico moi potente, focalizando todo en Vigo, non? Pero irradiando as comunicacións desde Vigo ao norte de Portugal, obviamente o sur de Galicia e o resto da península, e con vistas ao Mediterráneo e Europa, non? Entón, eu creo que porque eso non funciona, habrá que ter en conta cales son as estruturas políticas existentes no seu momento e a incapacidade dos propios gobernos para decidir o 100% que é o que hai que facer. Podían facer plans, pero que realmente quen mandaban fundamentalmente non hai máis que ler o que decía Sagasta, non? É dicir, hai que deixar que as empresas privadas fagan o que lle interesa, porque o seu interés é o interese público. Son palabras de Sagasta, non? Entonces, evidentemente, as empresas, o que hai que ler isto é que as empresas que eran as que tiñan, obviamente, a capacidade financiera detrás, que tiñan estes grandes grupos, Rothschild, Pereire, Prost, etc., son os que decidían realmente cales eran as líneas máis rendibles, aínda que eu creo que había moitísima especulación. É dicir, no século XIX, todas estas líneas, nun principio, eran líneas que se empezaban a construir. A explotación era o de menos, era conseguir a subvención, e algúns deles, moitísimas, non estes grandes, pero outras múltiples, conseguían o mellor a subvención e alargábanse, abandonaban a cuestión. Por lo tanto, é complexo dar unha resposta, digamos, precisa a esa cuestión, non? Pero creo que o que había é intereses moi variados, moi diversos. Obviamente, en Galicia non había, a Galicia estaba desarticulada, había un foco no sur importante, un foco no norte, pero había, como os dixo o profesor Veiga, unha antinomia entre norte e sur, de tal maneira que José Pastor chamáballe aos que reivindicaban unha conexión polo sur, chamáballe esos protestantes del sur, non?
José Pastor, o banqueiro, o Banco Pastor, non? Pois respecto nunhas comunicacións epistolares que recolleu ahora non recordo o nome, que publicaron un libriño sobre o desenvolvemento bancario en Galicia, e recollía pois unha comunicación entre un banqueiro, José Pastor, e un banqueiro ourensán, onde se refería pois desta maneira. É dicir, que esas desavinzas, esa falta de unión, dunha visión de país, eu creo que eso está na base de que as comunicacións son como son. E respecto a por que foi polo norte, polo macizo de Ourensán, e non foi polo Val, non? Pois as razóns que se esgrimen son de tipo técnico. É dicir, tanto o que é a Escola de Enxeñeiros de Camiños, non? Que monopolizaba totalmente os técnicos do Ministerio de Fomento, como o Ministerio de Fomento, é que, evidentemente, o que había que facer era un estudio riguroso, obviamente había que ter en conta as rampas, as milésimas de rampa máxima que se podían tolerar en cada caso, pero evidentemente que técnicamente o que fixo Cantero, que é o enxeñeiro que estaba traballando para MCTV, o que fixo foi coller simplemente unhas cotas que estaban máis homoxéneas e seguindo unha trayectoria desde Zamora a Ourense que permitise non variar demasiado as rampas e simplemente garantizar técnicamente unha solución idónea. Pero o que está claro é que, desde o punto de vista técnico, todo se pode resolver. O problema é si tamén debería haber unha visión política que dixera, oiga, se nós temos un sistema de comunicación estratégico como é o ferrocarril, que vai crear un mitísimo desenvolvemento por onde pasa, o normal é ter en conta tamén os intereses dos países, das zonas por onde pasa ese ferrocarril. Non simplemente facendo caso ás demandas localistas, pero sí a un certo criterio de atender ao desenvolvemento económico de zonas que estaban no seu dereito a reclamar, como era, por exemplo, o sur de Galicia, que ademais estaba moito máis desenvolvido que o que era o paso pola parte do macizo ourensán. Aí o que pasa é que sempre hai quen defende cousas que son indefendibles. Basílio Álvarez, unha persona que temos aquí por carismática, por unha persona moi respetable, pois encargouse de dinamitar, non se encargou de dinamitar, colaborou, cando estaba a Comisión André negociando en Madrid sobre, a pertinencia de que o trazado fose polo sur, con unha xustificación técnica tamén, económica, pois forzas como esta, Basilio, que estaba vinculado ao macizo, Ourensán, era un home de Maceda, pois, lóxicamente, dixo que non, que o ferrocarril tiña que ir por ali, porque, ademais, había que facelo xa canto antes, ese proxecto xa estaba feito, e que había que deixarse de tonterías e de facer outras propostas. Por tanto, quero dicir que hai moitísimos factores que influyen na toma de decisións e, evidentemente, hai en este caso non, porque Basilio Álvarez é unha persona que tiña moita influencia, unha certa influencia en Madrid, naquela altura, non solamente era un axitador de masas campesiñas, sino que tiña tamén unha certa influencia, pero que, ao mellor, era utilizado convenientemente polo goberno para desarticular e desarmar movilizacións do sur de Galicia que eran bastante masivas e que tiñan apoios de inicialmente de moitísimos concellos, é dicir, o apoio popular da Alternativa Sur, contado o número de concellos de Zamora, incluso algún de Burgos e, desde logo, de toda Galicia, era superior aos concellos que estaban en contra. O único era que o poder provincial, as diputacións, inicialmente favorables, pero despois desfavorables, porque o proxecto de André non iba directamente a Ourense, senón que se bifurcaba en Xinzo, unha a Ourense e outra tiraba hacia Ribadavia, obviamente, aí a Diputación optou simplemente por defender a opción directa. É dicir, que hai moitísimos elementos que xustifican todo eso. Ora, que había visións alternativas a estos trazados é certo, que eran visións sustentadas técnicamente e que tiñan un apoio lóxico e razonable e non meramente localista tamén. Bueno, o tema da elección da vía polo Macizo Central, xa o explicou un pouco Alberto, que se dedicou un pouco máis a investigar que eu, porque eu son máis sobre o terreno neste tema do ferrocarril, pero, sí, eu tamén oín decir o problema técnico, que por debaixo había un desnivel desde a Gudiña enorme, que se podía solventar, pero que hai un desnivel moi grande desde a Gudiña ao Val do Támega, non? Segundo, que é máis cerca por o Macizo Central, a forras kilómetros,
igual que a Vía da Prata, que pasa por Laza, que pasa pola Serra Seca e tal, que vai paralela ao ferrocarril, sempre foi a vía máis transitada de saída hacia a Meseta e hacia Santiago, non só Santiago, senón tú e tal, porque se vedes o percorrido nun plano, pois sí que se aforran bastantes kilómetros e son portos naturais, non? E despois tamén porque supoño que a obra saldría bastante máis barata polo macizo, porque non... É dicir, técnicamente son moitos máis túneles, pero se non había que pagar moitas expropiacións de casas e de terrenos agrícolas e todo eso, eu nunca o lin, pero bueno, é unha cousa que penso eu que será máis barato, porque desde logo a mão de obra de todos estes túneles do macizo, pois creo que lle saliu bastante barata, porque mesmo traballaban a destallo, non? Casi sin contrato, o sea que a mão obreira é un pouco esclavista e non creo que tuveran, non sei esos datos, pero non creo que pagaran moito por terreos que eran de montes e que, como decía Luis André, que era terra de lobos, non? Que ali só iban a ver o tren os lobos, non? E, bueno, quero decir que cando cando o ferrocarril pasou por aí, por eses povos que xa dixe antes, foi unha ocasión perdida de dinamización desa zona da montaña, como dixen. Hasta un momento determinado sí que estuveron circulando e parando nas estacións os cercanías, que iban hasta a Pobra de Sanabria, pero agora está totalmente abandonado, non? Entón, con relación a outra pregunta que facía sobre a recoller as lendas, bueno, a historia e todo eso, sí que... A ver, eu, por exemplo, sí que procuro recoller todo eso, como hai pequenas asociacións por ali, tanto nos povos que dixen de Toro e Correchouso, de xente tamén aficionada que está recopilando fotos e tal. É dicir, nese aspecto non hai problema. A memoria oral nesa zona é moito máis potente que a memoria, que a materialidade. É dicir, que a xente coñece moito máis as historias de construción do tren, porque, sobre todo, porque moita xente participou nelas, e se non son os fillos, son os netos, entonces sabense as coplas, había moitas coplas con relación ás músicas do ferrocarril, as coplas de cego que se facían, sobre todo, para as mortes que había nos túneles, non? Entón, o que digo é que moita máis memoria oral que material, non é que non haxa material, sino que a xente non coñece, moita xente non sabe, que a mí parece interesantísimo, o dos restos dos cables que dicen, dos teleféricos, non? Que están aí e que agora con todo ese material, a memoria oral, a historia e todos os restos que hai, que se fai, porque eu creo que é un momento agora de plantexalo, porque o tren normal, o século pasado, vai a deixar de funcionar pois agora, dentro non sei se de un ano, 2 anos, e o que decía antes, o percorrido do AVE vai por distinto sitio, cerca, pero por distinto sitio e soterrado, é dicir, só hai un viaducto, soterrado totalmente. Entón quedan a intemperie todos estes restos, toda esta memoria oral, as estacións, a pista do Marroquí, que é unha preciosidade, todo eso queda agora a intemperie, é dicir, eu creo que ainda se está a tempo de facer algo, pero non sei o que. Eu creo que non sei se un centro de interpretación que merecería a pena, ainda que hai zonas que xa se percorren, pero por naturaleza, non por historia. Pero eu creo que estamos a tempo ainda de debatir todo isto e de ver que finalidades se lle dá a todo isto que queda ahora inservible, digamos. Sería bon, perdón, que interrompa para as conclusións, se hai alguna idea concreta neste sentido. Sí. Sí. Eu vexo como un centro de interpretación porque, o que nun momento foi un problema enorme para acceder e para construir ese ferrocarril, agora é unha ventaxa tremenda o que quedou aí. Buenas tardes, soy Juan Galloso, vengo de Vigo. Creo que xa respondera un anterior ponente sobre o problema do tranvía, non? Que é unha
unha falta de sensibilidade probablemente sobre cal é a alternativa. Pois, evidentemente, si socialmente eso se entende como necesario, sería bo que socialmente se organizase alguén para que eso puidese non suceder desa maneira ou se pudese recuperar. Realmente é unha cuestión de vontade social, de organización social e tamén de vontade política, probablemente, por parte das administracións correspondentes, non? La Fundación de los Ferrocarriles de Galicia, que también es un ferrocarril, se dedica a preservar material de... No podía entrar ese tranvía en la Fundación de los Ferrocarriles de Galicia y tener un museo del tranvía en La Coruña con su línea funcionando, ya que ni el ayuntamiento ni la compañía de tranvías se quieren hacer cargo de ello. ¿Por qué? Porque no produce beneficios, obviamente. Pero claro, un museo no se puede esperar que dé beneficios, es cultura. Pregunto. Bueno, non sei se alguén ten a resposta aquí, en todo caso, sería unha cuestión a plantexar outras instancias con capacidade resolutiva, digamos, capacidade executiva. Pues nadie tiene resposta. Que ímos facer? Bueno, pues nada. Bueno, quédanos a última pregunta do señor Galloso, era, non? Sí. Gracias, perdonar que... bueno, yo como coruñés efectivamente le cedo encantado la respuesta y entiendo efectivamente la problemática y la necesidad, que es un poco lo que quería pues eso expresar. Agradecer una jornada de este tipo en el sentido de que este patrimonio que estaba hablando ahora Nieves respecto a lo que hay que recoger, creo que es lo más bonito que venimos haciendo en las asociaciones de amigos del ferrocarril. Y la mayor parte de aquí, nos lo confesaba hace un rato Juanjo, venimos todos de lo mismo, nuestra afición y nuestro cariño por el tren. En estos momentos las asociaciones tienen un problema de continuidad, como dice Paco, ¿qué va a pasar con el recambio? Porque tiene que luchar contra una serie de factores sociales que van casi en contra de toda esta cuestión. Y lo que las asociaciones pretendemos es que lo que queda de patrimonio siga teniendo vida. El tren es para subirse a él y que circule, aunque sea por 5 kilómetros. Pues bueno, nos llega. Ahora tenemos un reto, precisamente en vuestra zona, con este recorrido, con esta vieja, teóricamente, vía del acceso sur, donde efectivamente son muchos kilómetros a mantener, con una infraestructura muy complicada. Pero eso, sin embargo, lo habéis puesto de manifiesto muchos de vosotros, que es un patrimonio fenomenal. Hay un patrimonio arquitectónico maravilloso, unos proyectos tremendos, independientemente de los errores y de las historias que se hayan desarrollado a lo largo del tiempo. Creo que es muy bonito. De las actuaciones que hemos tenido más gratificantes ha sido precisamente del pueblo recoger esa ilusión que incluso, o que los propios, nuestros propios gallegos tienen en sus casas un montón de documentación. Hace 4 años, si no recuerdo mal, nosotros en Mos, atendiendo la petición, cerca de Vigo, atendiendo la petición de unos compañeros de ferroviarios, precisamente, hicimos una exposición maravillosa. Dio lugar a que después, 2 años después, pudiésemos montar una especie, pues eso, más de juego, una exposición de módulos en escala N, que también fue un éxito. En el Ayuntamiento, en el Instituto de Porriño, hace unos años, con la colaboración de Muferga, del Museo del Ferrocarril, se logró que allí se hiciese una maqueta de la estación de Porriño de los años 50, preciosa. Ahí está el director antiguo, quien promocionó todo esto, que era un asociado nuestro, intentando ver qué efectivamente va a pasar con esa maqueta. Entonces, todas estas cuestiones, ya no las maquetas, los trenes, lo que es incluso la infraestructura, efectivamente es muy costoso. Y esto es lo que yo creo que esta jornada, o estas jornadas que puedan surgir de aquí, pueden plasmar y recoger este tema, y sobre todo que aquí, por lo menos en representación de mi asociación y de la mía propia, en el sentido de que efectivamente estamos dispuestos a poder seguir colaborando y haciendo estas actividades, que es nuestra función, pues eso, reafirmando el ofrecimiento y siguiendo el ejemplo que efectivamente Paco Boluda nos da con su actividad. Gracias.
mencionar a cousiña que o mellor é un pouco pesimista falando da asociación. Eu son tesoreiro da Asociación de Vigo e un problema que creo que temos moi grande desde o punto de vista da realidade para que se conserven as asociacións é o dichoso acceso por internet gratis a todo tipo de información. E entón, cando menos na nosa asociación, hai un goteo ano a ano de xente que va avisando de pagar os recibos porque é aficionado, pero non asiste ao local, non participa en cousas e por internet e Facebook está en contacto con o mundo. E ese problema, eu, cando menos, non lle miro solución desde o punto de vista de tesoreiro, como recuperar socios que paguen. Non que vayan un día ao local con falar con colegas unha tarde sin ser socios. Non sei se alguén na mesa ten esa solución. Home, eu diría que é un problema que sofren moitas asociacións de moito tipo. Neste mundo digital, en parte por esa tendencia, esa suposición de que a cultura é todo de balde. Cando precisamente un dos problemas do mundo digital non é o acceso a información, é o acceso a que información e como escolmar esa información, que é saber escolmar o gran da palla. Pero bueno, eso diría que un problema que vai alén do camiño de ferro, non? Bueno, creo un bo punto. Desculpa, tiña palabra pedida aquí Rebeca Blanco. Vamos a ver, se habla de preservar el patrimonio, edificios, vía, pero ¿con qué contamos para poder preservar todo esto? Todo esto vale muchísimo dinero. Preservar una estación es hacerla nueva. 1 kilómetro de vía vale muchísimos millones de euros. Está bien la voluntad de la gente y de los aficionados que podemos en nuestras casas pues salvar alguna que otra pieza, sí, muy bien. Pero la realidad es otra. La realidad es que económicamente casi es inviable mantener un trozo de vía. A no ser que tengas el respaldo de instituciones oficiales que realmente te puedan aportar el fondo económico necesario para hacer todo esto. Esa es la realidad. Y la línea de Laza, lo que tiene, yo creo que su principal problema para preservar es su juventud, son 65 años de vida. Hay otras líneas como el Betanzos-Ferrol, que está en estado de origen, que además cuando fue inaugurada por Alfonso XIII, la nombró línea real por lo mucho que le había gustado. Y es una línea que esa sí que sería muy interesante preservarla como línea museo. Como en Asturias, Pajares. Pajares merece ser preservado como una línea, no con fines comerciales, no, con fines culturales. Moi ben, moitas grazas a todas e a todos por esta interesante sesión, polos relatorios e polos debates, todos eles de grande nivel. Citámonos de volta aquí ás 4:30 con Rafael Cid para presentar o documental sobre Carrilanos. Moitas grazas.